Bueno, moi boas tardes a todas e a todos os que están aquí hoxe presentes entre o público e a todos os que nos acompañan pois nesta sesión ordinaria do pleno do 23 de febreiro do ano 2026. Vamos a comezar coa aprobación, se procede, da acta do pleno extraordinario urxente do 4 de febreiro do 2026. Se nadie ten nada que engadir, dámolo aprobado por asentimento. Gracias aos presentes. Punto número 2, ratificación da adenda ao convenio de colaboración entre os concellos de Ribeira e Portodosón para a execución do obradoiro de emprego TAUME 11 e solicitude conxunta dunha axuda para o seu financiamento ao obeiro da orde 14 de 11 de 2025. Bueno, non sei se foi o mes pasado ou o mes anterior, traíamos a este pleno pois esa solicitude para o TAUME 11 un convenio conxunto que facemos co Concello de Portodosón e para o que pois solicitábamos a aprobación deste pleno e adiantábamos que era un obradoiro que se iba a impartir pois nas modalidades de temos por aquí en dúas modalidades que eran a modalidade de actividades auxiliares en conservación e mellora de montes e traballos de carpintería e moble. Tivemos un requerimento da Xunta de Galicia na que nos pedía no que se recolle, entre outras, que é preciso engadir no citado convenio as actuacións a realizar por cada concello e tamén realizar unha modificación no plan de formación. Pedíannos que se ampliase o plan de formación para que encaixásemos ben neste obradoiro, ademais de relatar aquí pois todas estas accións que se van a levar a cabo, que entre elas pois temos os traballos de carpintería e moble na pasarela de madeira do Carreiro, mobiliario para a escola infantil Cubeliños, mobiliario para o Colexio da Capela, mobiliario para o Colexio de Deán, Parque Infantil de Sirves, Parque Infantil de Caticovas, actividades auxiliares en conservación e mellora de montes, pois temos tamén aquí unha serie de parcelas na Soidade, en Cruxeira, San Roque, Frións, Fieiteira, Castelo, Couso, Pedra Sombra, Deán Grande, Conlleira, traballos en carpintería e moble, instalación de peche perimetral para o parque. Bueno, estos son accións que levan a cabo en Portodosón, as que nos interesan a nós son as que van a ter lugar no noso municipio e ademais, pois nesa ampliación de especialidades vamos a ter na área profesional de forestal, ademais de actividades auxiliares en conservación e mellora de montes, actividades auxiliares en aproveitamentos forestais e no que ten que ver con traballos de carpintería e moble, engádese tamén a aplicación de barnices e lacas en elementos de carpintería e moble. É un trámite para poder levar a cabo a petición da axuda e poñer en marcha o obradoiro, pero ao ser un tema que xa veu ao pleno, pois esta ratificación da adenda tamén ten que pasar por aquí. Non sei se algún grupo desexa intervir, se non, pasamos á votación. Votos a favor da adenda do convenio TAUME 11. Unanimidade dos presentes, moitas gracias. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, na que temos a revisión de precios do contrato de Viacua. Como ben saben, Viacua pois ven dando servicio desde o ano 2010 no Concello de Ribeira o servicio público de abastecemento de auga potable e saneamento. Solicita unha revisión de precios como fai pois anualmente, algo que está recollido pois tanto na Lei de Contratos do Sector Público como nos pregos de condicións económico-administrativas que se asinaron no seu día e, polo tanto, tendo favorable tanto o informe da enxeñeira municipal como o informe do interventor, pois o único que ten que ter en conta este Concello é pois recoller este cambio de importes para poder facer fronte á revisión de precios no orzamento do ano 2026. Non sei se algún grupo desexa intervir. Señora Redondo, ten a palabra. Boas tardes a todos e a todas. Perdón por chegar tarde. Quero disculpar a ausencia de Juan, que hoxe non sei se poderá vir. Bueno, vamos á moción. A revisión de prezos de actualización de prezos prevista no contrato non é unha decisión arbitraria deste goberno, senón é o coeficiente de 1,93% no que
non o decide ningún partido político. Fóramos nós ou fora calquera partido político que gobernara, esa asignación ibase ter que facer. Aplicar unha fórmula recollida no contrato é validada polos datos e informes técnicos municipais, tendo en conta o IPC e os custos reais do servicio. Pero quero trasladar isto á realidade dos veciños e o que é o verdadeiramente importante, que é o bolsillo. A diferencia real é de 0,012 euros por metro cúbico, é dicir, pouco máis dun céntimo por cada 1000 litros de auga. Unha familia media en Ribeira cun consumo aproximado de 10 metros cúbicos ao mes paga alrededor dun 75 euros ao ano polo consumo da auga. En Vilagarcía, esta mesma familia estaría pagando case 150 euros ao ano, é dicir, prácticamente o dobre. Iso demostra algo moi claro. Ribeira ten un dos precios de auga máis baixos da contorna. Mesmo aplicando esta revisión, seguimos mantendo unha tarifa contida, socialmente asumible e moi competitiva en comparación con outros concellos. Non aplicar a revisión estando prevista contractualmente podería xerar desequilibrios económicos e problemas futuros para o noso concello. Por responsabilidade política, creo que esta ten que ir adiante e o meu voto vai a ser favorable. Mais nada, moitas gracias. Señora Redondo, puntualizar que efectivamente esta revisión non revirte no que é o peto directo dos veciños e tamén aproveito efectivamente que non fixen o inicio para disculpar a presencia do señor Furones nesta sesión. Señor Suárez. Moitas gracias, señor alcalde. Saben, como acaba de decir perfectamente señora Redondo, esta actualización de precios é unha obriga legal que non é a primeira vez que se fai. De feito, creo que é a 15 vez que se fai desde que se firmou o contrato. Por lo tanto, ademais, suele vir no mes de febreiro porque a empresa tende en enero a meter a solicitud, por lo tanto é habitual nestas datas do ano levar a cabo esta actualización que, como ben se acaba de decir, é unha obriga legal e, por lo tanto, non nos vamos a opoñer a que se leve a cabo as obrigas que o Concello ten, faltaría máis. Ahora sí, tamén nos gustaría deixar patente que a subida, a actualización de precios tamén se fai polo IPC, pola enerxía, tamén se fai pola captación de auga do Ulla, aínda que este ano descende un pouco o coste respecto do ano anterior, sigue supoñendo en torno a uns 386.000 euros que pagou o Concello de Ribeira pola captación de auga que lle paga directamente a Augas de Galicia. Entendendo que é normal facer ese pago a Augas de Galicia, pois bueno, a etapa que se fixo no río Ulla, ao fin e ao cabo hai que pagala. Tamén entendemos que en Ribeira temos posibilidades de captar auga de outros ríos. Polo tanto, solicitaríamos que se intentara buscar a posibilidade de aumentar a captación do río Sieira, xa que está frenando o que é a captación de auga en Ribeira, porque non se permite por parte de Augas de Galicia levar a cabo esa captación, e abarataría o custo incluso máis do que xa se está dicindo que é un custo bastante barato para todos os veciños. Hai que ter en conta, xa digo, que, como se dixo na última vez, que ahora mismo que o auga do río Ulla xa estamos seguros, igual que da ría, xa non se vai a ver contaminado por altri nin por ninguna outra macrocelulosa que se vai a levar a cabo en Paulas de Reixa, que este proceso quedou archivado. Pois nos gustaría tamén que Ribeira tuvera a capacidade de obter auga polos seus propios recursos en maior cantidade. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Suárez Puerta. Señora Pouso, ten a palabra. Estamos a debater neste momento a revisión de precios do contrato da xestión dos servicios de abastecemento de auga potable e saneamento.
unha concesión que está axudicada a Viacua. Inicialmente habíase axudicado a Coges, hubo aí un cambio de denominación da empresa no seu día, no ano 2013, e absorbeu todos os movimentos e todos os contratos Viacua. Ben, é un trámite un ano máis da revisión de precios a que teñen dereito según o establecido pois nese contrato formalizado no seu día, en concreto a raíz da adxudicación feita o 28 de xuño do 2010. Teñen dereitos, despois de facer ese cálculo da fórmula polinómica que se establece no contrato, donde se revisan os precios de enerxía, donde hai outro elemento que se contempla para a revisión de precios, que é o factor de compra de auga de alta, que era a que se refería anteriormente o señor Puerta, que é a auga que compramos do Ulla, e logo hai outro coeficiente que é o de gastos xerais. Ben, aplicada a fórmula correspondiente e tendo en conta a evolución do IPC ata setembro, dende setembro do 2024 a setembro do 2025, que é no mes que lle corresponde facer o cálculo, sálenos un IPC do 2,7%, pero aplicando a fórmula polinómica deste contrato, o coeficiente de revisión ascende ao 1,9328%. Dicíase aquí por parte de voceiros anteriores que isto non era unha decisión política, é dicir, os políticos temos a obriga de asumir a responsabilidade que nos corresponde respetando todos aqueles contratos que temos asinados e que, polo tanto, o Concello ten a obriga de cumprir. Pero tamén nese contrato se fala na cláusula 20 do mesmo prego, donde o Concello tamén se compromete a que as tasas a aplicar aos abonados cubrirán en todo momento o custe unitario do servicio. Sabemos que por parte do Concello de Ribeira e desde que xa levamos uns anos no que deixamos de incrementar os precios dos que se aplican por consumo de auga aos abonados, intentando conter esa presión fiscal. Agora ben, tamén hai que ser realistas e teremos que poñernos na realidade. Dado o momento en que o contrato sexa deficitario, non nos veremos, non nos quedará máis remedio ni máis obriga que aplicar esa revisión de precios que estamos aplicando e facer un novo estudio económico. Eu insistía varias veces en este salón de sesións que era necesario facer ese cálculo, ese estudio económico de todo o ciclo integral da auga. Como ben saben todos vostedes, estáse a traballar neses novos pregos que se utilizarán para licitar a nova concesión, ca idea de refundir tanto o servicio concesionario de agua e saneamento como o da depuración. E aí haberá que facer as pertinentes, en base aos estudios que nos aporten os técnicos que están traballando, haberá que facer a correspondente valoración e aplicar as correspondientes medidas correctoras nas tasas municipales que se cobran polas prestacións dos servicios. Esperamos contar ca aprobación, digamos que co apoio de todos os grupos a esta revisión de precios, que é algo ao que a empresa ten dereito, e polo de agora máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Señor Pérez, ten a palabra. Grazas, boa tarde. Ben, pois esta revisión de prezos da empresa que xestiona o abastecemento da auga en Ribeira, Viacua, como ben dixeron antes, pois leva prestando o seu servizo dende o ano 2010, dende que o Partido Popular lle axudicou esa xestión de toda a auga no noso municipio e que ano tras ano se ven actualizando a través desa fórmula polinómica a que ten dereito a empresa. Efectivamente, isto non vai supoñer un custo directo nas arcas, nos petos dos veciños e das veciñas, pero sí supón un custo para as arcas municipais e, por tanto, evidentemente, ten unha carga para o Concello de Ribeira. Botando contas, aproximadamente, este ano serán 41.000 euros a maiores que a empresa pode incrementar os seus ingresos do Concello de Ribeira. E para que entendamos como funciona este sistema, hai que indicarlle á poboación que Ribeira bebe directamente de 3
fontes principais. Unha delas é o río Xieira, outra os regatos de Palmeira e tamén, evidentemente, a principal fonte de abastecemento de auga provén do río Ulla. Unha auga do río Ulla que a Xunta de Galiza cobra un canon por ela cada vez máis elevado e, mentres ten paralizada, unha decisión que o Concello de Ribeira pois ten tramitada dende hai moitos anos e que Augas de Galiza non quere resolver. A pesar de que se foi en innumerables ocasións a Augas de Galiza, xa pasaron varias directoras xerais de Augas de Galiza, de ente público, e a pesar de que en Ribeira lle pedimos, lle solicitamos en varias ocasións que resolvese a petición que lle facemos dende Ribeira, que é que poidamos abastecernos con maior caudal do río Xieira, non nos contestan. Iso, evidentemente, está implicando unha sangría económica para o Concello de Ribeira porque temos que pagar moito máis canon do que pagaríamos abastecéndonos da auga do río Xieira. E por iso a min gustaríame preguntarlle ao Goberno de Ribeira, a ver se me pode responder hoxe aquí, que vai a facer o Goberno ante o seu homólogo da Xunta de Galiza. Porque moitas veces se nos acusa aos membros da oposición, concretamente ao Bloque Nacionalista Galego, de ser crítico coa Xunta. Ben, eu creo que hai que ser crítico coa Xunta cando hai cousas que nos prexudican, hai que parabenizar cando se fan as cousas ben, pero nesta ocasión creo que non podemos calar a boca ante unha situación que detrae recursos das arcas municipais. E, aínda que isto non lle afecte directamente nos petos da nosa veciñanza, si nos afecta indirectamente, porque para onde van uns cartos non poden ir outros. Como ben lles dicía, este ano serán por volta de 41.000 euros, pero se facemos unha pequena recapitulación, veremos que Viacua, entre as revisións ocasionadas entre o ano 2021 e o ano 2024, incrementou o seu saldo a favor en 473.000 euros, é dicir, casi medio millón de euros en tan só 4 anos. Por tanto, as decisións que se toman aquí evidentemente teñen unhas consecuencias e as decisións que se toman dentro do Goberno galego e que lle atinxen a Ribeira, pois evidentemente tamén teñen unhas consecuencias. Por iso, dentro do noso grupo, pois queremos facerlle esa pregunta ao Goberno, que vai facer ou cal é a súa folla de ruta para intentar que Ribeira se poida abastecer en maior medida do río Xieira. Grazas. Gracias, señor Pérez. Señor Reiriz, ten a palabra. Sí, boas tardes a todos e a todas. Señor Pérez, efectivamente, xa se tuvo unha reunión con Augas de Galicia para facer esa petición para poder abastecernos máis do río Xieira, para non ter que pagar tanto canon con respecto ao canon que se está pagando do río Ulla. Esa reunión xa se tuvo e estamos esperando a resposta de Augas de Galicia. Bueno, traemos ao pleno a revisión anual que estamos falando todos, que é unha revisión de precios ao contrato coa empresa concesionaria, en este caso Viacua, é revisado, lóxicamente, cos informes favorables dos técnicos municipais. De todas formas, vamos a seguir traballando para dar un bo servicio á veciñanza e tratar de incomodar o mínimo posible aos mesmos. Trataremos de seguir facendo o que xa estamos facendo, que é a reposición de toda a rede de abastecemento que nos está dando problemas. Si máis, en estes momentos estánse realizándose traballos como a renovación da liña de abastecemento da rúa de Manuel Murguía con recursos propios do Concello, a renovación de varios tramos da liña de saneamento da rúa norte de Palmeira, sustituindo a antigua de Formigón por unha nova de PVC, a instalación da liña de saneamento de pluviais na rúa Rabuda en Aguiño, por petición dos veciños e con recursos propios, ao reforzo e sustitución de tubase de abastecemento na rúa Revolta e Fonteseca de Castiñeiras, a sustitución completa da liña de impulsión do EVAR de Riazor, a renovación da liña de abastecemento en Fafián e Alcalde Bermúdez, a renovación da liña de fluviais e saneamento en Deán Pequeno, reparacións de varios puntos de vertido detectados pola Xunta de Galicia con tecnoloxía de reparación sin zanja, como pudo ser en Frións, en Marcial Adalí, en Rúa Cristóbal Colón, etc. Tamén cabe destacar, debido ao gran impacto que tiveron este ano
o frente de borrascas que sufrimos no noso país as especiales labores de mantemento inbornais e liñas de recollidas de augas fluviais. Isto levou o cambio de resillas de recollida de augas fluviais na Igrexa de Castiñeiras, cambio de resillas de fluviais en Artes, reformas e selados de diferentes acometidas e inbornais nas zonas da Avenida da Coruña, Rúa de Galicia, Rúa de Portugal, etc. E, bueno, nos próximos meses acomentarase a mellora para o servicio como pode ser a recollida de fluviais no Outeiro de Artes, o reforzo da liña de abastecementos na Rúa de Ferrol, que é unha petición que levan demandando os veciños xa fai moitísimo tempo, o reforzo da liña de abastecemento na Mámoa, que permitirá disminuir os problemas do suministro na zona, a limpeza do depósito de Ventín, que fai anos que non se fai, houve un requerimento para que se levara a cabo, estamos con el, o cambio da válvula reguladora de presión do cruce do Vilar, que permitirá dispoñer de máis presión para as vivendas de Aguiño e Carreira na época estival, sobre todo. Está en contratación a lámpara, o que son as lámparas ultravioletas do EDAR de Aguiño. Próximamente tamén se vai a proceder á reparación da recollida de fluviais que está dando moitos problemas na Plaza de España. E tamén a recollida de fluviais, entre outras, na calle Buenos Aires de Currubedo. A automatización da entrada de agua do Ulla ao depósito de Ventín en Palmeira. Penso que podo deixar por alto algunha actuación máis, pero, bueno, é o que se está levando a cabo, é o que se vai a levar a cabo, son as actuacións que temos pendientes. Tamén van no pós, como se recolleron peticións, como pode ser o saneamento e a recollida de pluviais en Deán, que tamén o reivindicaba a veciñanza. Non teño nada máis que decir, esta é unha revisión de precios que é por lei, está no contrato, e, por tanto, nada, vamos a votar a favor. Sin máis, moitas gracias. Señor Reiriz, bueno, por puntualizar, pois algunhas cousas que, aínda que o comentou xa o señor Reiriz, efectivamente, nós reivindicaremos todo o que sexa beneficioso para o noso concello. E, por suposto, sabemos que Ribeira precisa unha maior captación de auga do río Xieira, se o fixemos saber, nunha xuntanza en augas de Galicia. Pero, señor Pérez, parece que vostede tamén se esquece de que debe estar moi contento co servicio e cos precios que ten Viacua, porque o ano pasado vostede lle dou unha prórroga de 2 anos gratuitamente á empresa, o que fixo tamén que, por certo, quedásemos sin contrato na EDAR. Polo tanto, nós íbamos a seguir traballando para poder licitar todo ese ciclo da auga completo, e falaba vostede tamén de que hai que berrarlle a Xunta cando non fai as cousas ben e parabenizar. Eu vostede aínda non o vin nunca parabenizar a Xunta, e recordo que, fíjese, a Xunta incrementou ese 33% para o SAF, que vai a supoñer para o Concello de Ribeira 250.000 euros máis neste ano. Polo tanto, hai que parabenizar a Xunta ou a Diputación ou a Administración Xeral do Estado cando se merece parabenizar. Polo tanto, non se lle esqueza a vostede que moitas veces tamén se lle esquece parabenizar das cousas positivas que van a dar un balón de oxíxeno económico a este concello como esa. Penso que non tendo nada máis que engadir. Vamos a pasar a votar esta revisión de precios para o contrato de Viacua. Votos a favor da revisión de precios. Unanimidade, gracias aos presentes. E pasamos ao punto 4, que ten que ver coa compravenda da nave de Cerqueira. Traemos aquí o acordo para poder levar a cabo a compra da antiga fábrica de Cerqueira, do inmoble que está veciño a onde nos atopamos neste momento, para facelo por parte do órgano competente, que é este pleno. É un expediente desde logo completo, é un expediente que ten moitos informes, todos eles, os informes preceptivos, están en sentido favorable, informados polos técnicos pertinentes. Hai informe do arquitecto municipal, informe do señor interventor, informe favorable de patrimonio, que era tamén preciso, hai xustificación do interese público para adquisición directa, etcétera, etcétera. Bueno, hai unha serie de, como digo, desos informes, e incluso, esta compra vais a levar a cabo por un importe inferior ao que marca a tasación do arquitecto municipal, que falaba,
dunha tasación, sin mal non recordo, superior aos 600.000 euros, e o acordado coa propiedade pois son esos 500.000 euros que van a ir con cargo ao plan de sostibilidade turística en destino. Saben que ese é un plan que se ten que executar pois ao final deste primeiro, antes do final do semestre do ano, en maio deste ano ten que estar executado. Uns cartos que se puideron destinar a través do PSTD para comprar cerqueiras tamén, pois con unha condición que era a musealización dunha parte do edificio anexo, algo que tamén está en marcha agora mesmo, e, como todos os ribeirenses coñecen, pois estamos a falar dun inmoble que está catalogado dentro do catálogo non só de bens da Xunta de Galicia, sino tamén coa súa protección no plan básico autonómico e no plan xeral municipal. É un referente da arquitectura pois industrial, que se atopa ademais en un bo estado de conservación e que eu creo que reflexa pois parte do que é a historia do noso pobo, vencellada pois a esas fábricas de salgadura e vencelladas tamén pois o que é a fábrica e industria conserveira. Ligado tamén a este barrio pois onde naceu Ribeira, este barrio de Bandourrío, é un edificio que levamos moitos anos pois demandando que sexa recuperado para o ben como un ben público, para uso público, para uso da cidadanía, e desde logo pois que sexa un ben que a partir de aí sexa coidado e sexa posto en valor. Polo tanto, con este acordo que hoxe agardamos que se aprobe para poder levar a cabo a compra, pois xa poderemos ir canto a maior brevidade pois a notaría a facer o que é xa pois esa firma para elevar a compra pública. Sin máis, grupos que desexen intervir. Señora Redondo, no. Señor Suárez, ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, bueno, salía en prensa 11 de noviembre que non había nada xestionado, declaracións da alcaldesa que decía que non se había xestionado nada ao referente da adquisición de Cerqueira. Ben, para adquirir Cerqueira hai que facer unha modificación do PSTD. E por que hai que facer unha modificación do PSTD? Sino por outra que porque o Partido Popular solicitou de forma correcta e se aprobou fondos europeos para crear o Museo do Mar de Ribeira, diseño, dotación e musealización. Esa finalidade modificouse, hubo que solicitar a modificación. Esa modificación aprobouse e pasou a denominarse Compra da Antigua Fábrica de Cerqueira, o 9 de xuño de 2025. Vostede todavía non era alcaldesa e, polo que sabemos, todavía non había ningún tipo de pacto firmado entre o PBI e o PP. Polo tanto, nese aspecto, algo xa se había avanzado e, polo tanto, debemos decir que non era a intención do Partido Popular adquirir a fábrica de Cerqueira a través dos fondos europeos, sino de algunha outra forma que descoñecemos si é que tiñan esa intención. Ben, seguimos relatando un pouco o traballo do anterior goberno, xa que, claro, se establece un precio de 500.000 euros, como se acaba de decir, casualidades da vida, as cantidades que había consignados por fondos europeos ou traballo feito previamente. O 19 de decembro de 2023, por aquel entón tampouco era vostede alcaldesa, nin había ningún tipo de acordo entre o PBI e o PP, chega ao Concello de Ribeira un escrito por parte da parte vendedora na que tasa o valor no que eles queren facer a venta. Esta se tasa en 700.000 euros. Como xa dixen antes, se vende en torno a 500.000 euros. É unha rebaixa de 200.000 euros. Unha rebaixa nada desdeñable en a que algo de negociación había que facer. Ademais, nestos 700.000 euros, a parte vendedora solicitaba que se fixera pago dos impuestos solicitados. A día de hoxe son 500.000 como precio total, polo tanto non hai que sumar esos impostos a maiores. Se solicitaron notas simples, se incoaron expedientes, se valorou inmueble, se solicitaron certificacións catastrales, se aportou documentación para que o vendedor solicitase a desafección en dominio público, se emitiron informes de secretaría, dos que despois falarei un pouco, se realizaron DACIs tanto por parte do arquitecto municipal, do interesado, do secretario xeral, de patrimonio, de intervención, do interventor, de contratación, se recepcionaron notas simples, etc. E por último, se fixo, o que todos
todos os veciños coñecen pola foto, unha firma dun protocolo de actuacións na propia nave de Cerqueira, na que estaban presente o secretario municipal aquí presente, o por entón alcalde e o gerente da empresa. Según o Partido Popular, isto foi un paripé, non ten ningún valor xurídico, e imagino que tanto o secretario como o xerente da empresa son contrarios ao Partido Popular ou tiñan algún tipo de intención en facer este paripé, porque, senón, non ten ningún sentido que se prestaran a ese, según vostedes, circo. Pero non foi así, aí o que se estableceu foi un protocolo de actuacións. En este protocolo de actuacións se establecía un precio, como xa dixen antes, de 500.000 euros, que é o mismo precio que se mantén, polo tanto, este goberno non negociou ningún precio, e se requiriu, basicamente, ao Concello, como parte final, a obtención de 2 documentos. Un deles ao Ministerio de Transición Ecolóxica, Reto Demográfico, Demarcación e Servicio de Costas, que, bueno, en principio, creo que fai un par de plenos que se dixo que se había cometido un error solicitando ao Ministerio unha certa documentación. Non debe ser así, xa que, bueno, o 26 de 1 de 2026 vostede asina unha petición para que se expida un certificado de non invasión. Non sei o que fixo hasta o 26 de enero, sendo alcaldesa desde o 13 de outubro, pero desde logo solicitar isto non, porque así o pon a documentación. E por outra parte, a Xunta había que facer ao Servicio de Litoral unha solicitud dun título de concesión de ocupación de terrenos de dominio público terrestre, que tampouco o teñen. De feito, se expide por parte da Xunta un escrito no que se ven a decir que está en trámite, está firmado esta resolución de que está en trámite desde o venres pasado, de novo, non acuso de oscurantismo ni nada polo estilo, pero, bueno, o venres se nos sube ao expediente e as comisións foron o martes, e, polo tanto, bueno, nas comisións non tiñamos toda a documentación de novo, pero, bueno, non, pouco pasa nada, porque para que nos digan que está en trámite tampouco nos vai a cambiar nada. A proposta de acordo, como a tal que traen aquí, é unha proposta de acordo que xa estaba nun informe previo, que teño por aquí, feito polo secretario o 7 do 10, tampouco era vostede alcaldesa, se ben estaba cerca, pero non era vostede todavía alcaldesa, no que xa se decía que é o pleno do Concello de Ribeira o que ten que aprobar a compraventa, non pode ser o alcalde de forma directa, e que ademais, ao ser un ben de tipo patrimonial, sempre ten que ser o pleno, dá igual as cantidades, así o pon o informe, e, por tanto, entendo que é igual que non se prestou a facer ningún tipo de paripé, tampouco se prestou a facer ningún tipo de informe que non teña sentido xurídico, e, polo tanto, tiña que pasar por aquí, nada novo. Entonces eu pregúntome por que se tardou en facer unha solicitud hasta enero, por que se sigue tramitando, si que é verdad esta noticia que mostrei antes, vostedes están nunha reunión, pero debe ser como a reunión que nomeou antes o conselleiro, porque todavía están á espera de resposta. Vostedes fan reunións, fan fotos, pero respostas e feitos non hai. Aquí o único que estamos vendo ten gracia, porque decían que nós éramos os das fotos, pero hai unha colección, un book maravilloso, sin nada detrás realmente. Aquí, si me di ahora que se recepcionou hoxe o documento por parte da Xunta, pois, bueno, pero realmente non teñen nada novo. O único que traen é un precio que xa estaba acordado, un expediente casi feito na súa totalidade previamente, e que temos que votar. Bueno, podemos votalo ahora, podíamoslo haber votado o mes pasado, e podémoslo votar o mes que ven. Si estamos dentro de plazo e se adquire, porque é a adquisición da nave, os fondos se van a cumplir e realmente non hai nada. O sea, isto é, pois, como a residencia, que tampouco é nada novo, pero tuvimos fotos ca conselleira aí no paseo, pois, como o polígono industrial, como todo o cambio que iba a haber en Ribeira, que sigue exactamente igual, había parálisis
debe continuar e non hai nada novo. O único que temos é aprobar isto, que xa digo, isto, Rematando, na señor mesma Suárez, por favor. situación na que está, se podía haber aprobado pois a semana de que vostede entrara no Concello. Básicamente, sí. Por lo tanto, vamos a aprobalo, porque era a nosa intención desde o principio. Apostamos por eso, por isto se fixo a solicitud de modificación do PSTD, e, por tanto, solicitamos que o Concello abreve un pouco máis os trámites, xa que dicían que había paralización, que empece a verse un pouco ese movimento. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Suárez. Señora Pouso, ten a palabra. Gracias novamente. Que sorpresa, señor Puerta. Despois de velo a vostede xunto co señor Pérez, xunto coa señora Redondo e outros máis membros do goberno, non sei, ao mellor igual me está fallando a memoria, igual vostede non estaba na foto. Pode ser que algunha tamén pois pode ter lapsus sobre o tema da memoria fotográfica, pero vamos, que sí, en aquel momento estaban varios membros do goberno, aquel creo que era o 10 de outubro do 2025, facéndose esa foto na fábrica de Cerqueiras, firmando o que vostede di un protocolo de actuacións. Pero xa lle dixen en plenos anteriores que o que se estaba vendendo aí era auténticamente fume, porque non tiñamos nin informes de patrimonio, non tiñamos a resolución sobre o tema da concesión, non había acordo plenario que aprobase a adquisición dese inmoble cando é necesario que previamente o aprobe o pleno, e polo tanto non había nada. Era simplemente queimar os últimos cartuchos políticos de uns vendefumes, de uns que prometen que tuveron tempo si antes de facer e non fixeron, e resulta que realmente quedouse en nada. Querían vostedes salir ca imaxe de que eran vostedes os grandes valedores adquisitores do inmoble de Cerqueiras. Pero mire, vamos a facer un pouco de relatorio deste expediente. Falaba vostede de que si podemos adquirir este inmoble é gracias a que temos eses 500.000 euros dentro do plan de sostenibilidade turística destino en Ribeira. Ben, para optar a esa subvención no seu momento dese plan de sostenibilidade turística, polo que o Concello acadou 2 millóns de euros, témonos que remontar a esa memoria dese plan de sostenibilidade. Estamos falando do 20 de setembro do 2021. É dicir, xa no 2021 xa se estaba traballando na idea de plasmar esa musealización. Non estaba directamente vinculado a Cerqueiras, pero sí xa se tiña o interés e xa había acordos plenarios anteriores donde todos os grupos mostraron o interés de adquirir ese inmoble. Dito isto, pódolle decir que os ejes de actuación dese plan de sostenibilidade turística, no que tiñamos inicialmente dentro do eje 4, tiñamos Museo del Mar de Ribeira, diseño, infraestructura, dotación e musealización, importe 500.000 euros. E modificouse por, mire usted que, isto que vostede está aquí presumindo e que me imagino que o señor Pérez virá a presumir despois, dentro tamén do mismo eje 4, sustitueuse por adquisición de inmueble e proxecto de musealización en la edificación anexa, fase 1, 500.000 euros. É dicir, a adquisición de Cerqueiras fai moito tempo que se ven fraguando. E todos sabemos que ese edificio está catalogado como ben de interés patrimonial. Outra cousa é que o señor do Bloque Nacionalista Galego quiso venderlle aos ribeirenses que ele era o gran valedor e defensor e que compraba Cerqueiras. Mire vostede, nese protocolo de actuacións, no punto 7º do mismo, di: este protocolo de intenciones sobre contrato de compraventa
tiene naturaleza privada y queda fuera del ámbito de la Ley 9/2017 de 8 de noviembre de contratos del sector público. É dicir, estaban vostedes firmando un protocolo que estaba completamente á marxe da lei. Está firmado, supoño que se ten lectura comprensiva, o señor Pérez, antes de firmalo, pois será plenamente consciente que no punto 7º lle decía que estaba facendo vostede algo para o que non tiña competencias. Era unha declaración buenamente de intencións. Por parte do Partido Barbanza Independiente, congratulámonos da adquisición deste inmoble. Esperamos ter a votación a favor de todos os membros desta corporación, porque sabemos que é interés de todos conseguir materializar esta compra que a día de hoxe ten os informes necesarios para pasar o trámite de documentar notarialmente esta operación unha vez que teñamos adoptado o acordo plenario de aprobar a adquisición do inmoble. Polo tanto, en conclusión, é agora cando, unha vez aprobemos isto en pleno, cando se vai poder proceder á compra do inmoble. Todo o que vostedes venderon antes foi eso, o que xa lle dixo no seu día, vende fumes ou vende películas que vostedes se montaron vostedes soliños. En canto aos fondos da actuación, Boletín Oficial do Estado, 15 de abril do 2022, aquí, nestes 2 millóns de euros, están recolleitos o medio millón de euros que se vai a pagar polo inmoble de Cerqueiras. Sin estes fondos, a día de hoxe, non habería viabilidade para materializalo sin acudir a outras fontes de financiamento. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Señor Pérez. Moitas grazas. Para falar de Cerqueira, temos que facer un repaso a un contexto xeral, botar a vista atrás, porque isto é unha decisión que non nace por obra e gracia do Espírito Santo. É unha decisión que nace dunha proposta registrada, fíxese, moito máis alá do ano 2021. É dicir, en maio dese mesmo ano, o BNG presentaba unha proposta para protexer Cerqueira. E esa decisión que se tomou naquel momento, pois respondía a un modelo de vila pensado nas persoas e tamén a unha forma de entender que o patrimonio é un elemento que debe servir como ben para toda a veciñanza. Fíxense, no ano 2021, dende o BNG, cando ainda a fábrica estaba en activo, presentábamos unha iniciativa para declarar a ben de interese cultural como maneira de preservar ese patrimonio industrial de todos os ribeirenses e como unha maneira de conservar a edificación. Pois ben, naquela altura, a proposta fora rexeitada polos votos casualmente do Partido Popular e do Partido Barbanza Independente. Sí, poden coller a acta e ver como votaron en contra desa proposta de Cerqueira. Pois ben, aí acabou o compromiso coa nave de Cerqueira, tanto do Partido Popular como do Partido da Barbanza Independente. O noso non. Nós seguimos traballando para protexer esa edificación. No ano 2023, en xaneiro, aproveitando que a fábrica de Cerqueira se trasladaba a Rianxo por carecer Ribeira de chan industrial onde asentar a súa industria, pois volvemos a insistir. E non só fixemos unha insistencia de protexer a nave de Cerqueira, fomos máis alá. En coordinación coa Asociación Social e Veciñal Bandourrío, presentamos unha proposta para revitalizar todo o barrio de Bandourrío, como unha maneira de facer unha promoción da rehabilitación do propio barrio, pero tamén unha defensa cultural do barrio orixinario da nosa cidade e tamén unha defensa dos servizos públicos que aquí se enclavaban. Unha proposta seria, completa e rigorosa que presentamos no seu día. Seguimos en maio de 2023. A veciñanza de Ribeira falou alto e claro e producíase un acontecemento histórico en Ribeira. O BNG, por primeira vez, acadaba a alcaldía de Ribeira. E nese ano, nese mesmo ano de 2023, empezábamos cos trámites para facer aquilo que dicíamos sempre que queríamos facer.
Cerqueira como epicentro social e cultural de todo un barrio e de toda unha cidade. E solicitamos toda a documentación e vexamos os expedientes. Dicían antes que o expediente é longo e extenso. Efectivamente, pois miren, en decembro do ano 2023, inicio do expediente de compra. Decembro do 2023, informes de Secretaría conforme o procedimento para a compra. Tamén no ano 2023, informe do arquitecto municipal coa valoración do propio inmoble. E ao longo do 2024, porque non crean que a xente de Ribeira é parva, a xente de Ribeira sabe perfectamente canto tempo leva montar un expediente administrativo e, sobre todo, cando teñen que solicitarlle permiso a 3 administracións, Xunta, Estado e, ademais, Administración local. Ben, pois durante ese ano estivemos facendo trámites con Costas, porque a nave ten unha parte que ten unha concesión até 2066. Aquí os recolle o informe da demarcación de Costas. Ben, saben vostedes que houve un cambio nas competencias a partir de 2025. A competencia en litoral pasaba á Xunta de Galiza. Pois ben, nós efectivamente quixemos adquirir Cerqueira e para iso tamén necesitábamos o cambio do uso dos fondos europeos. Uns fondos europeos solicitados, é certo, en 2021, onde o Partido Popular quería destinar €500.000 a gastar en cemento. Eu quero lembrar hoxe aquí cal era a proposta do Partido Popular: facer un edificio no Touro no que íbamos a ter que gastar, en primeiro lugar, €500.000, pero a canto ia ascender? Porque eu lembro perfectamente aquí ao señor Ruiz Rivas dicir que ese edificio era a primeira fase, os €500.000, porque era un edificio a desenvolver en sucesivos anos. Por tanto, acabaríamos pagando 2 ou 3 millóns de euros, ou como no caso do auditorio, verdade, que empezou en 2,5 e acabou nos 6 millóns de euros. Que decidimos dende o goberno que encabezamos? Pois decidimos adquirir a nave de Cerqueira. E para iso solicitamos á Comisión Bilateral dos Fondos Europeos o seu permiso. Un permiso que nos chegou, hai que ler a documentación simplemente, en xullo do ano 2025. Como comprenderán, os expedientes levan o seu tempo e, a partir de outubro, pois firmamos ese protocolo, sí, ese protocolo de compra onde deixábamos patente cal era o prezo. O arquitecto tasouno nunha cantidade e nós conseguimos rebaixalo até os €500.000, grazas á xenerosidade tamén dos propietarios de Cerqueira, a quen lles quero agradecer públicamente todo o seu compromiso por manter o patrimonio de todos os ribeirenses e tamén pola súa boa disposición a vender a nave ao Concello de Ribeira. E non estábamos dicindo ningunha mentira, porque xa nese día onde se asinaba este protocolo de actuacións, eu mesmo dicía que o expediente administrativo quedaba concluso á falta de 2 únicos trámites burocráticos, que era unha aprobación plenaria, tal e como recollía o informe de Secretaría, non é unha novidade para ninguén, salvo que non o leran, e despois tamén da concesión do terreo de Costas ao Concello de Ribeira. Unha cesión que aínda seguimos esperando. A min gustaríame tamén saber... Rematando, señor Pérez, por favor. E como poderán ver, tamén pedimos os informes de patrimonio. Pedímolo en o 7 do 10 do 2023 e chegou a semana seguinte da moción de censura. Por tanto, é moi difícil que vostedes poidan sacar peito deso. Pero voulo dicir con claridade. Sí, deixamos o traballo feito e o que se trae hoxe aquí é simplemente a ratificación plenaria que quedaba evidente por completar. E os feitos resultan teimosos. Por favor, remate, señor Pérez. Os feitos resultan teimosos. O que se está vendo aquí é que o traballo serio, constante e rigoroso do BNG trae cousas positivas como estas. O seu legado pode ser este: 13 millóns de euros en débeda e tamén unha gasolineira pechada. Señor Pérez, remate xa, por favor. O seu legado é... Remate xa. Remato xa. 13 millóns de euros en débeda e unha gasolineira pechada. O noso Cerqueira para a xente de Ribeira e tamén 6,5 millóns de euros que conseguimos grazas a este proxecto. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Barreiro.
Moitas gracias, alcaldesa. Moi boas noites a todos e a todas. Señor Pérez, vostede non debe ter abuela, véndese soliño. Mire, vostede un campeón, acaba de facer aquí un papelón increíble para justificar o injustificable, porque vostede sabe ou debería saber co que fixo aquel día ali naquel acto, como lle dixo a señora Pouso, vender fume. E mire, para que todo o mundo saiba a verdade de todo o que pasou acerca de Cerqueira, voulle facer un relato cronolóxico. E vou a empezar porque nós levamos o Partido Popular de Ribeira, que vostede tanto denosta e tanto intenta vilipendiar en todos os medios por todas as vías posibles, pois levaba no seu programa electoral a compra e adquisición de Cerqueira e a regeneración do barrio de Bandourrío e facer un parking. Eso para que o saiba vostede, porque vostede tampouco debe ler moito. Entonces, aquí non hai ningún traballo serio, ningún traballo riguroso, e hoxe traemos a este pleno, sí, por fin, a compra que procede, porque se vostede o consulta en calquer funcionario de calquera administración, lle vai decir que eso non era unha compra, vale? Hoxe sí que o traemos aquí, hoxe sí que é un día histórico no que se vai a materializar a compra, se vai a dar ese paso preceptivo que sea votado favorablemente polo Pleno, que é o órgano competente para resolver este expediente. E para que todo o mundo que nos ve saiba a verdade sobre este expediente, imos a lembrar que alá polo ano 21 o Concello de Ribeira iniciou os traballos da Axenda Urbana, fruto dunha participación social, económica e incluso escolar, realizouse por parte de aquel entonces o alcalde, señor Ruiz, a quen vostede denosta día sí e día tamén, que non está aquí presente, un plan de acción local da Axenda Urbana de Ribeira, na que se incluía un proxecto tractor estratégico, aquí o teño, na ficha número 5. Pode calquer persona consultar, inda que vostedes na página de transparencia remexeron toda a página web como quixeron e meteron o que lles dou a gana, calquera pode ir á página, sacar a Axenda Urbana de Ribeira na ficha número 5, e aquí hai 3 proxectos que viñan, e voulle decir cales son, para que os teñan conta. E a data tamén do rexistro, porque onde hai papeles calan barbas. A data do rexistro era do 8 do 10 do 21, e iba en actuaciones, recuperación y puesta en valor de la casa de Punta Castro, recuperación y puesta en valor de la antigua fábrica de area secada, recuperación y puesta en valor de la conserva de Cerqueira ubicada en el Parque de Pedra Pateira. Estoulle falando do ano 21. Polo tanto, figuraba Cerqueiras. Foi un goberno do Partido Popular a que incluiu e iniciou este expediente na Agenda Urbana, Agenda Urbana de Ribeira.gal, e aprobouse no Pleno por unanimidade, por certo, vostede debería sabelo, o 29 de diciembre do ano 22. Polo tanto, deixe de poñerse tantas medallas co traballo dos demais. Señor Pérez, aquí a ten Agenda 22, vostede non estaba aquí, estaba na oposición, estaban outros gobernando. Así mesmo, o simple feito de que hoxe trallamos aquí este expediente é a demostración máis palpable de que vostede foi facer ali, aquel día, con esa foto, no tempo de desconto, ás presas, correndo e a desesperada, foi para justificar que vostede en 2 anos e medio non fixo nada por adquirir Cerqueiras. E máis, vostede nese acto non contaba non cos informes vinculantes, nin preceptivos, nin favorables que necesitaba para levar a cabo esa compra. E vou a decir cales son, porque é o procedimento que sigue calquera administración. Informe de patrimonio, xa que é un ben de interés cultural. Necesitaba un informe da Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta de Galicia que vostede non tiña. Informe de do interventor que xeral do Concello, que o ten aquí, que vostede tampouco tiña. O órgano competente para facer a compra é o Pleno. E vostede, en que pleno tivo esa aprobación? Non foi a ningún pleno, a ningún. Por iso ven hoxe aquí e traémolo nós a este pleno para a súa aprobación, o Partido Popular. Ese inmoble, para que todo o mundo sapa, é unha parte privado, é unha parte de dominio público marítimo terrestre. E vostede debía haber instado a autar esa concesión de dominio público ao órgano competente e vostede tampouco fixo. Polo tanto, calquera que sepa un pouquiño de temas xurídicos, incluso o propio secretario xeral aquí en sesión plenaria dixo que a día de hoxe ese inmoble non estaba comprado. Polo tanto, vostede o que foi facer ali en aquel acto é un brindis ao sol. É unha tomadura de pelo á veciñanza de Ribeira.
É o feito de estar aquí, que somos nós, volvo a repetir, que somos os que traemos a este pleno, que é o órgano competente para aprobar o expediente para que se poda ratificar a compra e ir logo posteriormente á notaría, como din, é obra nos expedientes que ten aí, é o pleno, e vostede non o fixo en ningún pleno. Polo tanto, máis claro, auga. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Barreiro. Bueno, pois vamos a puntualizar aquí algunhas cousiñas. En primeiro lugar, efectivamente, señor Pérez, vostede fixo unha providencia de inicio cunha oferta no ano 14 de decembro do 2023, efectivamente, cunha oferta de 700.000 euros, sin crédito presupuestario, sin dotación económica, nin no ano 23, nin no ano 24. Efectivamente, despois, aquí estou falando de que hai unha providencia de inicio, basada nun informe de 700.000 euros, sin dotación presupuestaria nin no ano 23, nin no ano 24. Efectivamente, despois, gracias a esos fondos PSTD que estaban aí e que se puderon cambiar, que ben viñeron, púdose facer ese cambio a través pois do Ministerio ou da Secretaría de Estado, que é quen leva iso. Pero tamén lle quero recordar que unha das condicións para que o Ministerio accedese a cambiar os fondos era levar a cabo pois outra das cousas que vostede non tiña nese famoso momento no que lle vendía a veciñanza que compraba cerqueiras, que era a musealización do edificio anexo. Recórdolle que esa musealización do edificio anexo a metemos nós nos orzamentos do ano 2025 e que agora está en tramitación e que xa, sí, efectivamente, agora cumplimos cos requisitos do PSTD para poder destinar esos 500.000 euros á compra de cerqueira, porque era un requisito indispensable que marcaban os fondos europeos. Pero ben, fala vostede de que fixo moitísimos trámites durante esos 2 anos e medio. Eu, como di a señora Barreiro, vostede ás prisas e correndo aproveitou pois no último momento, porque mire, empezou o expediente efectivamente decembro do 23. Despois temos aquí hasta o ano agosto do 24, no que Costa se envía aquí unha renuncia do concesionario, como se decía tamén, Cerqueira ten unha parte concesionada, efectivamente o concesionario pois renuncia a esa parte e Costas, pois efectivamente fai chegar pois esa renuncia á concesión outorgada ao Concello de Ribeira. Polo tanto, iso é o que obra no expediente decembro do 23, agosto do 24, e non volve a haber nada no expediente hasta que se presenta a moción de censura. Polo tanto, vostede entraron as prisas, como digo, en outubro. E aí temos, en outubro, como vostede, o 7 do 10, solicita, ante a demarcación de Costas de Galicia, un certificado sobre a concesión de manial descrito aos efectos de poder escriturar notarialmente a compra-venda referida, 7 do 10 do 25, efectivamente 3 días antes de levar a cabo ese protocolo, pideu vostede un certificado. E coa mesma, tamén, ese mismo día 7, que debeu ser o día que se lle ocurreu sacar todo isto adiante, mandou tamén a Patrimonio que se expida con carácter urxente, é dicir, que todo o mundo pare de traballar en patrimonio e expida para vostede un certificado con carácter urxente sobre pois este tema de Cerqueira. Polo tanto, estamos falando de 3 días antes de levar a cabo. O 9 do 10, tamén que se otorgue a esta administración municipal o título concesional para a ocupación de Cerqueira, o 9 do 10, o día antes. Pero mire, é que vostede, ademais, solicitou as cousas a donde non debía, e xa llo dixen nunha ocasión. Porque mire, o 7 de agosto do 2025, aquí, nesta casa, recibíase do Ministerio unha cartiña, vale, na que decía que a partir de dicha fecha deberán dirigirse al Servicio del Litoral de Dirección Territorial de la Consellería de Medio Ambiente y Cambio Climático, con fecha efectiva del 1 de julio. É dicir, que en agosto xa lle decían que desde o 1 de julio vostede tiña que falar con Litoral da Xunta e non, como vostede fixo despois en outubro, falar con Costas. Polo tanto,
nin caso aos escritos que chegan. E tanto é así que Costas despois contéstalle e dille: con fecha 8 de agosto esta demarcación ya comunicó a ese ayuntamiento que usted tenía que dirigirse al servicio de litoral. Polo tanto, as cousas feitas a correr e a presa fanse mal. E fanse sin enviar a donde se teñen que enviar. Polo tanto, este xa é o primeiro dos feitos donde vemos que as cousas están feitas á machada. Pero mire, como eu digo que este expediente desde agosto do 24 non se volveu a mover hasta o mes de outubro, pasa o que pasa. Entonces, facemos un paripé no que non temos ningunha tasación do que realmente se pode comprar, a parte privada por un lado, non a concesional. 2, fáltanos a regularización en catastro da situación real da parcela, porque, e máis, en catastro podemos decir que viña incluído o que é o bloque da edificación, o que é parte privada e o que é concesión, igual que no rexistro. Por eso tamén, señor Suárez Puerta, hubo que solicitar un certificado de non invasión do dominio público terrestre para que encaixaran os metros reales co que íbamos a comprar. E, polo tanto, isto de ter que depurar a situación física e real do ben a comprar, se non huberamos depurado esta situación de leválo a cabo sin facer isto, pois non poderíamos escriturar este ben ante notario, é dicir, non poderíamos levar a cabo o que é a compra. E xa non vou a falar de registralo porque, polo tanto, se non pasa polo notario, non pode pasar polo rexistro. Polo tanto, as compras dos bens inmobles, por moito que as acorde o alcalde de turno ou incluso o pleno de turno, non se poden levar a cabo nin teñen validez sin non se escrituran. Outra cousa que faltaba, un informe vinculante de patrimonio. Claro, eso de pedirlle urxentemente a patrimonio que paren todas as máquinas e que fagan un informe, pois, hombre, o fan cando poden. Número 4, non había solicitada esa concesión do ben ante o órgano pertinente por parte do Concello, sino ante outro ben que xa non tiña, pois, non era xa un órgano competente para levar a cabo, pois, esta concesión. Ben, tampouco existía unha memoria xustificativa para a adquisición directa do inmoble que xustificase pois por que compramos este inmoble e por que non compramos o outro. Non había informe do interventor avalando a disponibilidade presupuestaria, importante para poder levar a cabo unha compra. E tamén, como decía inicialmente, incumplíase esa condición de que tiñamos que musealizar a parte anexa, algo que, como decía, pois o Ministerio de Turismo puxo como condición para poder destinar a finalidade de todos os fondos á compra. Polo tanto, a consecuencia desta chafallada pois nos houbera levado á pérdida da subvención, unha pérdida de fondos europeos por facer un desastre do procedemento, a devolución dos intereses de todos esos fondos. Vostede en eso, señor Pérez, xa ten experiencia porque xa tivemos que devolver fondos europeos e devolver tamén o que foron os intereses deses fondos europeos que non se executaron rigurosamente. E, por último, o que me parece máis serio é a irresponsabilidade absoluta na que se estaba incurrindo ao firmar algo que era nulo de pleno dereito. Polo tanto, a chambonada foi completa e, ademais, foi pública e notoria, con luz e taquígrafos, porque ali, para facer as cousas mal, nin siquiera as fixo pola porta de atrás. Non, as fixo de cara a todo o mundo. Polo tanto, de levarse isto a cabo, como vostede pretendía, tiña agora mesmo o Concello de Ribeira un problema bastante gordo. Porque, entre outras cousas, efectivamente, como se falaba aquí, a edil de Ribeira xira ten como eixo vertebrador pois esa fábrica de Cerqueira. E se non se houberan feito as cousas ben, a edil, pois seguramente tamén se podería ir ao traste. Polo tanto, o ben feito, señor Pérez, ben parece. E aquí está o resultado de que, por un lado, está o fume e, por outro lado, están os feitos. E, por un lado, están as fotos e, por outro lado, está o traballo. E eu lle pregunto a vostede se con todos os informes favorables non saca adiante un expediente como a este ou como a calqueira outro. Porque a defensa dos técnicos desta casa tanto é por unha parte como pola outra. Polo tanto, cando hai informes favorables, a obriga de quen ostenta unha responsabilidade de goberno
é a de outorgar unha licencia, a de sacar adiante un expediente como este. Eu podo decir hoxe que este expediente vai super completo, riguroso, con todo o que ten que ter e que xa está pois en mans da notaría para que en canto se aprobe este acordo poida ser unha realidade esa firma na notaría e, por suposto, acto seguido se poida registrar. Eu quero tamén, como non, agradecer á propiedade, a súa xenerosidade, a súa paciencia e, desde logo, o rigor que tiveron a hora de dar os pasos que tiñan que dar, de falar con seriedade e de tratar este tema como se tiña que tratar. Eu quero yo agradecer efectivamente, públicamente, porque eles inicialmente pedían esos 700.000, que logo foron 500.000, que era o que estaba dentro tamén, pois, como se falou aquí, das posibilidades do Concello basándonos nese PSTD. Polo tanto, eu creo que hoxe se dá cumprimento a un traballo serio e a un traballo que había que facer así, con todo, señor Suárez, sí, así. E, polo tanto, aquí están os feitos. E os feitos van a ser que nos próximos días a compra de Cerqueira vaise a levar a público na notaría. Eso é o que hai e, polo tanto, os veciños de Ribeira van a poder xa presumir e disfrutar de que contan, pois, no seu haber, con un ben de tanto interese cultural, patrimonial e histórico que forma parte da historia de Ribeira e que na historia de Ribeira vai a quedar para disfrute de todos os ribeirenses. Así que eu creo que despois desto podemos pasar á votación deste punto para o que é o contrato, perdón, o que é a compra-venda da nave de Cerqueira, efectivamente, acordos que procedan. Vamos a pasar a votación. Votos a favor do punto número 4. Unanimidade. Gracias aos presentes. E pasamos ao punto número 5, que é a aprobación inicial do Regulamento de Funcionamento dos Servicios da Biblioteca Pública Municipal Central de Ribeira e bibliotecas de proximidade. Bueno, ben, como todos saben, o Concello de Ribeira ten a súa biblioteca pública, ten tamén a sala da Biblioteca de Aguiño, que se atopa na Rúa Castelao. E como pois todos os inmobles que teñen unha responsabilidade, neste caso de competencia municipal, pois debemos darlle un marco normativo para establecer pois unhas normas de convivencia, unhas normas que estén baseadas pois no sentido común, que garantan un servicio útil, un servicio xusto para todos aqueles que fan uso do mesmo, un servicio que este adaptado á realidade, que sexa respetuoso, sobre todo, cos usuarios e tamén cos traballadores, neste caso, coas persoas que dan un servicio na biblioteca municipal, que se coiden e que se respeten pois todo o que hai dentro, neste caso, pois do inmoble que é a biblioteca, que se coiden os libros, que se coiden os ordenadores, que se coiden pois todo o mobiliario. En definitiva, que se respete non só ao persoal, sino tamén que se respete pois o que é o medio. Do mesmo xeito, tamén queremos que se garanta a seguridade das persoas, o cumplimento dos comportamentos cívicos, de que cada un pois vai á biblioteca a estudar, a leer ou a pasar un rato pois de lectura tranquilamente. Polo tanto, eso tamén ten que estar garantizado. Con este regulamento tamén se establecen pois tarefas, se establecen horarios, se establecen servicios que se prestan desde a biblioteca, os usos de internet, que hoxe moi demandados, o funcionamento nos préstamos, o xeito de poder ter ese carné, etc. Eu creo que son usos para a biblioteca, ademais, tamén como o que se fai na sala de lectura, o que se fai na parte dos ordenadores, incluso tamén pois para todas esas actividades que desde o departamento se levan a cabo, por exemplo, para fomentar a lectura, sobre todo pois entre a xente, os nenos máis pequenos ou entre a xente moza. Fálase tamén dun réxime sancionador para quen incumpla a normativa e como non pode ser de outro xeito, pois tamén este inicio de expediente dá pois eses 30 días para que a xente poida participar, poida facer alegacións, poida facer aportacións, sobre todo supoño que será de interese para a xente usuaria destos inmobles e, polo tanto, pois unha vez que este regulamento
se publique no boletín da provincia e tamén se publique na páxina web, pois, como digo, haberá esos 30 días para poder facer alegacións. En caso de que non se fixera ningunha alegación, pois, que me corrixa o secretario se non é así, creo que quedaría aprobado xa automáticamente. De non ser así, pois terá que volver ao pleno e teremos que ver o xeito de resolver esas alegacións. Polo tanto, pola miña parte, pouco máis que engadir, quedará a disposición dos presentes unha vez que se pase a votación e grupos que desexen intervir. Señora Redondo, ten a palabra. Boas noites de novo a todos. Bueno, hoxe traemos aquí a aprobación inicial do regulamento do funcionamento da Biblioteca Municipal de Ribeira e da Biblioteca Municipal de Aguiño, bueno, desa pequena biblioteca. Sacando vostede, a señora San Pedro foi concellala, xa pudo haber traído este punto, porque isto non é de hoxe, xa ten moito tempo. A biblioteca pública non é un servicio opcional, é un servicio público, é un servicio que é un servicio de exigencia obrigatoria para todos os concellos de máis de 5.000 habitantes, segundo o artículo 26 da Lei 7 de 1985. Por lo tanto, estamos ante unha responsabilidade legal e tamén social. A aprobación deste regulamento me parece un paso necesario para dotar o servicio dun marco claro, organizado e transparente. Garante dereitos, deberes e o bo funcionamento e, sobre todo, a seguridade. Niso estamos todos de acordo, pero tamén quero dicir algo con claridade. Este regulamento non substitúe a remodelación pendiente. A obra esa que foi anunciada o 21 de abril a bombo platillo do 2023 e chegou a licitarse, pero quedou deserta. E de entón seguimos agardando. Agora que contamos co inmoble, é o momento de volver a actuar e iniciar esas obras canto antes, a poder ser. Porque xa que debido a que esta biblioteca xa ten moitas carencias e acá creo que queda bastante obsoleta a día de hoxe, e que o que debemos ofrecer aos veciños é un espazo moderno, accesible e á altura do que se merece Ribeira. Mais nada, moitas gracias. Redondo, señor Suárez, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Vamos a votar en contra, pero non por a totalidade do texto, sino por un feito moi concreto. Nos parece que as cantidades das sancións son elevadísimas. Vamos a ver, se establece, artículo 9, que o préstamo personal ten un máximo de 3 documentos, 21 días renovables. Está aí todos de acordo perfectamente, te podes levar 3 libros da biblioteca e telos na túa casa 21 días. Se o devolves o día 22, estás cometendo unha infracción leve. Unha infracción leve que no punto 11.1b establece que non devolver os fondos e os materiais e os recursos da biblioteca prestados no tempo estipulado unha infracción leve. Ben, pois, se miramos o que conleva a sanción por non devolver o libro ese día, nos encontramos que a amonestación por escrito multa de hasta 750 euros. Se ben entendemos que se amonestará, está na man de quen leve a cabo este proceso de sanción poder establecer unha sanción de 750 euros. Me parece que, non sei, habría que roubar todas as espasas parte das bibliotecas para que se te metan 750 euros, ou hubo un error, eran 75 euros e non 750, entonces sería máis aceptable. Eu, por eso mismo, pregunto, porque se son 75, dende logo que sí que votaremos a favor, pero se son 750, nos parece desmesurado. E máis, se se dá a casualidade de que é unha persona un pouco despistada, e volves a recurrir neste error, porque entonces estarás cometendo unha infracción grave, que é a comisión de 2 infraccións leves no período de 2 anos. E se cometes a infracción leve 2 veces no período de 2 anos, é dicir, devolvestes 2 veces tarde un libro despois de devolver tarde o primeiro, alcanzas a cifra de 1.500 euros, que xa nos parece que, bueno, por non devolver 2 libros xa é exageradísima, levada a máxima potencia.
Bueno, xa a moi grave, que sería unha persona que o reitere 2 veces máis dentro tamén do mesmo prazo, bueno, nese caso incluso estaríamos de acordo, porque é unha persona que demostra que non ten ninguna intención de devolver ningún libro, pero eso sí, 3.000 euros de sanción tamén nos parece que é unha barbaridade. Por lo tanto, se se fixera unha parte respecto dos libros ou se fixera algún outro tipo de forma ou de redacción para levar a cabo a sanción, pero como queda de unha forma totalmente arbitraria na man de quen decide levar a cabo esta sanción, non podemos votar a favor porque nos parece que non podemos sancionar a veciños con 750 euros por chegar un día tarde a devolver un libro, e a posibilidade está aí. Nada máis, moitas gracias. Señor Suárez, señora Pouso. Gracias. Ben, estamos intentando dotarnos de un reglamento de funcionamento cunhas normas que establezca unhas normas para os usuarios da Biblioteca Municipal e que, digamos, dotarnos dun marco normativo. Básicamente, trátase deso. O señor Puerta móstrase preocupado pola graduación das sancións, é dicir, cando fala de sancións leves ata 750 euros, vostede fai referencia á demora por entrega de libros, por devolver un libro. Esa é unha causa. Esa pode ser unha das causas. Non lle di que lle vayan a impoñer 750, é dicir, as sancións deben ir proporcionales ao daño ou ao persuicio no funcionamento do servicio que se cause. Se vostede tamén lé infraccións leves, pon deterioro culposo do mobiliario da biblioteca, dos seus materiais e recursos de información, así como do inmoble no que se localiza a biblioteca. É dicir, todos estamos tamén un pouquiño fartos de que se deterioren os bens públicos sin que teña ningún coste para o bolsillo. O simple feito das pintadas que nos fan en mobiliario público, ten un coste esa limpeza. As sancións o que teñen é que ir proporcionales ao daño que se causa. Non é que porque un chaval ou un adulto se demore un día en devolver ese libro que se levou prestado da biblioteca, vai a ter que pagar 750 euros. Non é o caso. De todas maneiras, estamos facendo unha aprobación inicial. Isto vaise a expoñer ao público para aportar, suxerir, engadir, suprimir, etcétera, etcétera, no que todos os grupos poderemos aportar o que consideremos a este documento. O que sí quero deixar claro é que é necesario dotarnos do reglamento si tamén queremos meter a través desta rede de bibliotecas da Xunta. Non queremos ir a menos, como fixo a señora Rivadulla dando de baixa a biblioteca de Aguiño. Nos queremos meter a biblioteca de Aguiño pola en funcionamento, normalizar o seu funcionamento e, si pode ser, ir a máis. Deixas aberta a posibilidade para cando podamos dispor dese novo inmoble ao que facía referencia a señora Redondo, que evidentemente a Biblioteca de Ribeira sabemos que en moitos casos se nos está quedando, digamos que, pequena para a afluencia de público que ten e para os usuarios que ten e, polo tanto, son merecentes de ter unhas mellores instalacións. Pola miña parte, máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Señora Rivadulla, ten a palabra. Bien, moitas gracias, señora alcaldesa. Boas noites a todos. Ben, hoxe traemos aquí o regulamento de funcionamento dos servicios das bibliotecas públicas municipais, que, como di o regulamento, a biblioteca pública é un servicio de existencia obligatoria para as cidades que teñan máis de 5.000 habitantes ou que conten cun núcleo urbano cunha población superior de 1.000 habitantes. Son de competencia municipal. Polo tanto, o regulamento debe asustarse ás bases do réximen local e ser aprobado en pleno, como vamos a facer agora. Sin embargo, as bibliotecas públicas galegas deben cumplir con uns requisitos mínimos por como manda a lei. Esos requisitos libres, a parte do acceso libro gratuito, que está claro que o cumplen, deben contar cunha colección xeral e cumplir cos requisitos de estar na rede de bibliotecas de Galicia, incluindo a inscripción nese registro. A abrir por lo menos 25 horas semanais, cousa que a Biblioteca de Aguiño non cumple, con persoal formado.
cousa que a Biblioteca de Aguiño non cumpre. E non foi a señora Rivadulla que deu de baixa, sino que foi o personal da biblioteca, concretamente a súa dirección. E foi consultado nunha xunta de coordinación e toda a xunta de coordinación, incluído os 3 concelleiros que están sentados aí enfrente, deronme a razón. Ben, pasado eso, o personal formado durante 25 horas semanais para que Aguiño sea declarado biblioteca e, ademais, ter actividades de animación á lectura, non clases retribuídas. Ben, aplícanse tamén estándares de superficies e servicios según tamaño do municipio, que a biblioteca actual non cumple para un concello de 27.000 habitantes, polo que é tan necesario a construción dunha nova. Pero empecemos polo personal das bibliotecas municipal. A Biblioteca Municipal debe contar cun equipo multidisciplinar que asegure a xestión, a organización e a atención ao público. O personal inclúe bibliotecario ou bibliotecaria para a dirección e xestión técnica, axudante de biblioteca para os procesos técnicos, técnicos auxiliares para atención ao usuario e para préstamos, e despois o persoal de apoio como é a conserxería. Se temos en conta que o horario de apertura é de 10 horas diarias, de luns a venres, máis os 6 dos sábados, estamos falando de 56 horas semanais de apertura da biblioteca, máis as 25 horas de que ten que abrir a Biblioteca de Aguiño. Tendo en conta que o director da biblioteca está compaxinando na RPT do Concello de Ribeira 2 cargos que son departamentos independientes, como son independientes no organigrama de calquer concello de tamaño mediano, que son o cargo de arquiveiro máis o cargo de director da biblioteca, ustedes comprenderán que se dedica ao cargo ao traballo do arquivo, non pode estar atendendo aos usuarios da biblioteca. Entonces, nos queda personal formado para atender 56 horas da apertura da Biblioteca de Ribeira, máis os 25 de Aguiños, unha persona con formación. Explíqueme a mí, ustedes. Porque isto, usted o conoce, señora concelleira de Facenda, porque varias veces, non só nas xuntas de coordinación o comentei, sino que falei con usted de que non era de recibo que estuveramos externalizando as baixas, as vacaciones e os restos das horas que non podía cumplir o personal que había con contratos exteriores a 16 horas a hora, onde había meses que se pagaban unhas cantidades moi grandes. O usted estaba de acordo, simple e sencillamente, que eso había que solucionalo. Porque, ademais, temos outro problema, que na RPT o conserxe da biblioteca é, creo que de segundo turno, chámase. E todo o mundo sabe o que é un conserxe de segundo turno, que cando a conserxe, que actualmente está facendo obras que non lle corresponden, como a xestión de préstamos de libros, que non é unha actividade da biblioteca, pois non podemos mandar un conserxe do Concello a sustituíla. Temos que contratar un de fora por ser na RPT de segundo turno. E iso o saben todos ustedes. E, o tanto como interventor, como usted sabe que hubo meses que hubo que pagar por vacaciones ou polo que fora hasta 1.500 euros para atender a biblioteca. E por encima a biblioteca estaba mal atendida, porque a empresa nos mandaba conserxes que non sabían xestionar os préstamos. Entonces, son por encima, o mal funcionamiento da biblioteca viña derivado Rivadulla, por favor. Perdón, nada máis. Entonces, simple e sencillamente, outra cousa, eu quería que constara que no regulamento, porque en el anterior regulamento que está feito, este regulamento xa leva feito unhos meses, aparecía este problema e esta necesidade. Cando usted falaba de que había que solucionalo, nunca supuse que a solución era sacalo do regulamento. Outra cosa no que non estamos de acordo son as sancións económicas. É dicir, nós non apostamos por poñer sancións económicas e menos con contías tan elevadas como, bueno,
Si todos fomos estudiantes e olvidámonos algunha vez de devolver algún libro. Nada máis, moitas gracias. Señora Brión, ten a palabra. Boas noites, gracias, alcaldesa. Nada, señora Rivadulla, dígolle que neses puntos nos que usted di que si hai tantas deficiencias e tal, como non espabilou e o fixo antes, non lle fixeron caso, ou que pasou aí, porque tiña o alcalde tamén, tiña, como di vostede, a concelleira de Facenda, podían chegar a un acordo, ou acordoulle hoxe que se trae isto aquí a sacar todo así, a palestra, porque xa estuvo antes. Bueno, vamos ao tema. Con respecto ás sancións que tanta preocupación teñen, as sancións, como ben dixo a compañeira de Facenda, son proporcionales, señor Puerta. Vale, según o problema que haxa, según se sanciona. Bueno, ás veces, como en todos os sitios, as sancións suelen ser cando lle doi no bolsillo e cando se empezan a parar. Pero, bueno, non estou tampouco a que se cobren cantidades super extraordinarias, non? Pero, bueno, é por dar un vistazo tamén ao que dixo vostede das sancións. Aquí estamos todos para aportar, para sumar, non para restar. Con tema do tema do regulamento, sabemos que a biblioteca é un espacio público destinado ao acceso libre para a información. Entonces, desde que se formou a Biblioteca Municipal de Ribeira, que se fundou no ano 1982, no ano 2004 formou parte da rede das bibliotecas de Galicia. A súa función, segundo a Lei de Bibliotecas de Galicia, é a reunión, conservación, organización e difusión de documentos, coa finalidade de facilitar á cidadanía o acceso á cultura, á información, á investigación, á educación e ocio contidos neses documentos. Para iso, o Concello de Ribeira ten a obriga de garantir o acceso á cidadanía nun servicio biblioteco público e de calidade nas mellores condicións técnicas posibles. E como puderon ver, bueno, neste reglamento establecense normas, horarios, faltas, sancións, servicios, etc. E con todo isto estará exposto a posibles alegacións nas que todos podemos aportar, como viñeron dicindo aquí, as súas ideas, non? Para mellorar, aquí sempre estamos para sumar. Na actualidade, a Biblioteca Municipal é un centro dinámico de difusión da lectura e da cultura para a cidadanía do noso concello. De feito, ten alrededor de uns 17.000 usuarios ao cabo do ano que fan o préstamo de libros e fan uso da biblioteca, non? O noso compromiso co servicio bibliotecario como nexo entre a cidadanía e a cultura, consideramos que é preciso aprobar un regulamento de uso da Biblioteca Municipal para establecer esas normas claras que garantan un funcionamento ordenado e equitativo do servicio. O regulamento permitirá definir dereitos e deberes das persoas usuarias, protexer o fondo bibliotecario e as instalacións, e asegurar un uso responsable dos recursos públicos. Ademais, achegará a seguridade xurídica ao Concello na xestión do servicio. Con eso, mellorarase a calidade e a convivencia e a transparencia nun espacio cultural esencial para o noso Concello. Polo que espero que, polo menos, contar co apoio dos presentes para poder ter un regulamento en condicións. Sin máis, boas noites. Gracias, señora Brión. Ben, mire, o tema que se falou en reiteradas ocasións das sancións é un tema que ven recollido na Lei de Bases, no artículo 141. É o que nos marca as cuantías, sí, hasta 750, hasta 1.500, hasta 3.000. Ven así recollido na Lei de Bases, no artigo 141. Poden comprobalo, é o que nos marca ese límite das sancións económicas. Polo tanto, a hora de facer un regulamento, nós temos que ceñir en este caso ao que di a Lei de Bases. Claro que haberá que aplicar o sentido común. Sí, rege régimen local. Sí, de todos modos, como decía a señora Brión, pois haberá que aplicar o sentido común, que é
o máis importante nestes casos para saber pois cando se lle pon 50 euros, 20 ou 750. Porque tamén apuntaba a señora Pouso que dentro desos 750 non hai solo pois o despiste de non levar un libro, hai outras moitas incidencias que poden ou deben, ao mellor, estar penadas, mismamente aí fai mención no regulamento, se mal non recordo, algo así como que se valorará pois os bens que se teñan dañados, etcétera, etcétera, para impoñer esa sanción. Polo tanto, que saiban que isto ben recollido e por eso se trasladou con estas cantidades. E outra cousa que comentaba a señora Redondo, que a biblioteca había quedado deserta, señora Redondo, a biblioteca non quedou deserta, a biblioteca a deixamos no ano 2023 replanteada e para empezar a empresa. Vostedes serán os que nos teñen que explicar por que non deixaron a empresa que tiña adxudicada a obra da biblioteca do Gran Sol comezar esa obra, porque polo de pronto, desde o 2023 estamos no 2026, van a pasar 3 anos que perdimos sin ter unha biblioteca, que probablemente agora teríamos se naquel momento se deixara traballar a empresa que tiña adxudicada aquela obra. Polo tanto, a obra quedou replanteada, a licitación non quedou deserta. O que fixeron vostedes que a empresa terán que explicalo algún día. Eu o único que sei é que ali non se levou a cabo a biblioteca. E que, polo tanto, van alá, por alá... Señora Redondo, vostede xa tivo o seu momento para falar e agora estou falando eu. Hai moitas empresas que fan obras á vez, e sobre todo as que teñen gran tamaño. A mesma que está facendo o Club de Remo, está facendo o Conservatorio da Guiño. Hai empresas que teñen gran capacidade, vale, para enfrontarse de todos modos. Vostedes saberán por que a única empresa que había para facer a biblioteca non a deixaron facer a biblioteca. 3 anos que perdimos sen ter unha biblioteca en Ribeira. Ademais, cando están os fondos aí para poder acometer esa biblioteca e que non teñamos que devolvelos. Polo tanto, a reflexión queda feita. Vamos a pasar á votación para aprobar o regulamento do funcionamento dos servicios da Biblioteca Pública Central de Ribeira e bibliotecas de proximidade. Votos a favor da aprobación inicial deste regulamento. 19 votos a favor, votos en contra, 1. Queda aprobado con 19 votos a favor e 1 voto en contra. Pasamos xa a parte das proposicións, neste caso estamos no punto número 6 e ten a palabra o señor Suárez Puerta para tratar unha proposición sobre actuacións no colexio O Grupo. Ten a palabra, señor Puerta. Gracias, señor alcaldesa. Ben, o CEIPO Grupo constitúe desde hai máis de 75 anos un dos piares fundamentais do sistema educativo público de Ribeira. É o centro educativo e cultural de referencia do núcleo urbano cunha comunidade escolar que ronda os 500 alumnas e alumnos que levan décadas desempeñando un papel esencial na formación de xeracións de ribeirenses e tamén é empregado por varias asociacións para realizar distintas actividades ao longo do ano. Sen embargo, a realidade actual das instalacións, tanto o ximnasio, o edificio principal, o edificio da antigua comisaría de policía, especialmente o edificio de educación infantil, distan moito de ser uns espazos en condicións dignas. O mantemento municipal non alcanza e a Xunta non leva a cabo os investimentos necesarios para renovar e actualizar o centro de forma adecuada. Mentres a comunidade educativa do grupo continúa a esperar a reforma da antigua comisaría de Policía Nacional, o inmoble de infantil sufre un deterioro progresivo e evidente. A coberta presenta unha proliferación de vegetación impropia dunha infraestructura educativa acompañada de humidades persistentes que evidencian deficiencias na impermeabilización. A natureza non debería ocupar o tellado e actualmente é o tellado máis verde de Ribeira, pero de non se actuar de forma urxente no mesmo, a situación pode tornarse en algo máis perigoso. A fachada amosa manchas de humidade, sociedade biolóxica e desgaste dos revestimentos e síntomas claros de falta de intervención continuada ao longo do tempo. O conxunto do edificio transmite unha imaxe de abandono impropio dun centro educativo público de referencia. Non é admisible que un espacio destinado a educación de nenos e nenas de entre 3 e 6 anos presente este nivel de deterioro. Compre deixar claro que non falamos dunha cuestión estética nin secundaria. As humidades e os problemas de estanqueidade afectan a salubridade
seguridade e o confort térmico e a conservación estrutural do inmoble. As raíces das plantas provocan danos na impermeabilización da cuberta, penetran nas xuntas e provocan fisuras, reteñen humidades, dificultan a evacuación da auga da chuvia, taponan os canalóns e baixantes e multiplican o risco de filtracións das aulas. A terra húmida e a vegetación provoca a aparición de fungos e mofos, a mala calidade do aire e cheiros insans que afectan en consecuencia as condicións nas que se desenvolven as actividades educativas diarias, por tanto, o alumnado e os traballadores. Falamos de saúde, de benestar e de calidade educativa. Resulta evidente que as pequenas actuacións puntuais xa non son suficientes e é necesario que se leve a cabo unha intervención planificada por parte da Xunta. As actuacións puntuais por parte do Concello neste punto só aumentarán o coste da futura intervención e non serán suficientes. Faixa ineludible unha intervención urxente e inmediata de carácter integral no edificio. Prolongar esta situación non é xusto para o alumnado nin para o personal. Garantir condicións dignas nos centros educativos non é unha opción política e debe ser unha responsabilidade institucional. Por iso solicitamos que o Pleno do Concello de Ribeira aprobe esta proposta e se proceda a instar a Xunta de Galicia a actuar de forma urxente e inmediata no edificio infantil do CEIPO Grupo, impulsando unha renovación integral da cuberta, corrección de humidades e a rehabilitación da fachada, e 2, que o Concello, na medida das súas competencias, actúe a maior celeridade na mellora do resto do centro. 3, que se dé traslado deste acordo Consellería de Educación e os órganos competentes da Xunta solicitando unha resposta formal a esta proposición. Por a miña parte nada máis, gracias. Gracias pola súa exposición, señor Sórez Puerta. Grupos que desexen intervir. Señora Redondo, ten a palabra. Bueno, outro ano máis teremos aquí o Colexio Grupo. Mentres que os políticos, mentres que todos os políticos deste Concello falamos, o edificio segue con humidades, coa cuberta deteriorada e con un estado no que non merece nin as familias nin o alumnado estar así. Aquí non vale dicir que a competencia dunha administración doutra, porque sempre nos andamos pasando a bola duns a outros. As familias o que queren son solucións e non explicacións administrativas que llevamos dando largas e largas e largas. Todo o mundo sabe que a Xunta ten a competencia principal en materia educativa e que ten que actuar de maneira urxente no edificio de educación infantil. Iso é evidente. Pero tamén é certo que o Concello non pode limitarse solo a instar e esperar. Dentro das súas competencias debe facelo todo, o que este na súa man. Como ben dixo a alcaldesa, cando tomou o bastón de mando, dixo que iba a facer todo o que fora posible o que estuera na súa man. Pois espero que o domingo, cando estuvo co señor Román, mentres que tomaban o cafeíño, lle dixera a ver se viña a Ribeira a arreglar esas deficiencias que temos. O que debemos de facer... O que debemos de facer é fixar prazos e non andar con rodeos de un ano, outro e outro. Exigir respostas formales á Concellería de... Que máis escoita, non? Exigir respostas formais á Concellería e fixar prazos fixos. Porque o que non se pode permitir é isto que quede nun acordo máis dun pleno e logo non teña continuidade, como levamos facendo ano tras ano. Cada mes que pasa sen actuar, o deterioro é máis. E indo por enriba é máis custoso para o noso futuro. As familias do grupo non precisan máis declaracións de intencións. Precisan datas, compromiso e o máis importante, precisan solucións xa. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Redondo. Señor Mariño. Gracias, señora alcaldesa. Señor Puerta, usted forma parte del gobierno municipal hasta hace unos meses. A pesar de haber obtenido poco más de 900 y pico votos en Ribeira, logró acceder a un puesto en el gobierno incluso con dedicación exclusiva. Hasta la fecha no ha expresado su gratitud al Partido Balance Independiente por su apoyo por haber alcanzado usted dicho puesto. Además, al igual que su compañero nacionalista y otros colaboradores o concejales cercanos, parece que ustedes no han asimilado el hecho de que el sueño de gobernar Ribeira ha llegado para ustedes a su fin. Les recuerdo esto ya que tras 2 años en una situación que ni sus mejores sueños se podía ver usted formando parte de un gobierno municipal, no ha mencionado en ninguna ocasión al grupo escolar de Ribeira, a pesar de que me consta que lo frecuenta con relativa regularidad. Usted y su compañero nacionalista no son conscientes de que hay una alcaldesa llamada María San Pedro y deben ser conscientes de la realidad. Y dado que
usted, digamos, ha despertado de su letargo, le respondo para evitar que vuelva a caer en esa fase, digamos, REM. Le presento esa realidad de manera clara, la realidad que estábamos hablando anteriormente. El estado de las instalaciones de CEIT o grupo es una preocupación compartida por este Gobierno municipal. Me complace saber que estamos en sintonía, ya que este Gobierno reconoce que hay unas deficiencias en el centro escolar que usted no ha percibido cuando estaba formando parte de otro Gobierno. Nos referimos a un centro educativo de referencia en nuestro concello donde estudian niños, niñas que merecen unas instalaciones, como no podía ser de una manera adecuada. Señor Puerta, no negaremos la existencia de problemas ni la necesidad de mejoras estructurales, ya que sería irresponsable por parte de cualquier miembro de esta corporación decir lo contrario. Sin embargo, durante los 2 años en que usted permaneció aletargado en su cargo, de alguna manera negó la existencia de este problema. El problema reside en que el anterior Gobierno municipal contaba con una concejala de Educación, la señora Cruz Rivadulla, quien a modo de anécdota, podríamos decir, era la concejala, si no me falla la memoria, de presidir el departamento con el mayor número de bajas laborales entre su personal, algo curioso o digno también de cuarto milenio, y de haber efectuado como concejala de Educación un mínimo gasto en el mantenimiento de los centros educativos. Eso demuestra el poco interés de la señora Rivadulla por los centros educativos. 2 años perdidos en los centros educativos por actuar de forma cicatera la señora Rivadulla. Mantenimiento, por cierto, en los centros educativos que eran fáciles de realizar, con personal municipal también, por cierto, a cargo de un concejal de su partido, señor Rivadulla. En resumidas cuentas, la señora Rivadulla no hizo nada estos 2 años. Es probable que la señora Cruz Rivadulla en el ámbito educativo priorizara otros aspectos más acordes con su ideología nacionalista. Señor Puerta, la moción que se presenta hoy describe una situación que no es nueva ni reciente. Sin embargo, para el señor Puerta, todos los problemas del grupo escolar han surgido de forma repentina, como digo yo, por arte de bobilis bobilis. Se lo digo no como reproche, sino como una llamada a una mínima coherencia política, ya que no podemos plantearlo como si el problema surgiera en estos días o meses de este nuevo Gobierno. Dicho esto, consideramos que esto no debe ser un debate de confrontación política, sino un debate responsable, señor Puerta. El mantenimiento ordinario corresponde urgente al concello, mientras que las intervenciones de mayor, digamos, envergadura, como las que se mencionan también usted en la moción, dependen en gran medida de la Consejería de Educación. Por ello, señor Puerta, no busque usted titulares, céntrese un poquito, y lo que necesitamos es coordinación entre las administraciones. Por responsabilidad con la comunidad educativa, desde el Partido Avanza Independiente vamos a apoyar esta... ¿Se oye, no? Vamos a apoyar esta moción, instando a las administraciones competentes a actuar en las mejoras necesarias en el CEIP o grupo. Desde el Partido Avanza Independiente consideramos que la educación debe estar al margen de la confrontación partidista, a diferencia de ustedes y del Partido Socialista que usan la educación con fines políticos. Nuestro principal objetivo es garantizar condiciones dignas, seguras y de alta calidad para el alumnado y el personal docente. Por cierto, le pregunto, señor Puerta, si usted no ha tenido tiempo de comentarle al AMPA su moción, pues nos ha llegado al registro municipal un documento del AMPA en que, entre otras cosas, nos informa el AMPA de que a moción non foi debatida nin proposta previamente por nós, aunque sí a compartimos. Mi pregunta, señor Puerta, me va a permitir usted, a raíz de este escrito del AMPA, es si, dada su situación política, está usted ahora planteando hacer campaña dejando su concejalía para conseguir los votos necesarios y a lo mejor llegar a presidir el AMPA del CEIP o grupo. Si nos da esa primicia, encantado de conocerla. Nada más, muchas gracias de momento. Gracias, señor Mariño. Señora Rivadulla, tenga palabra. Gracias, señor alcalde. Me parece, bueno, antes de nada, me parece, señor Mariño, que sobre educación sabe usted moi pouco. A pública, refírome, claro está. A educación pública. Ben, eu non vou falar das diferencias que ten o colexio do grupo, porque son de sobra coñecidas por toda a comunidade educativa de Ribeira e por toda a población, debido ás moitas generaciones que pasaron por este colexio, que é o colexio con máis alumnado con diferencia de toda a Ribeira. Concretamente, eu fui membro do Consello Escolar antes dos 90 como representante da AMPA e xa por aqueles anos había queixas da pouca idoneidade que tiña ese edificio para albergar a rapaces naquela de 4 e 5 anos,
40 e tantos anos despois, os problemas e a pouca idoneidade dese edificio siguen existindo, agravando porque ahora tamén hai alumnado de 3 anos. Durante a etapa que estiven ao frente da Consellería de Educación no curso 2023-2024, acudín a 2 reuniones para solicitar as melloras do colexio do grupo. Unha a Santiago, co anterior alcalde, onde se nos asegurou, estou falando de finales do 23, principio do 24, se nos asegurou que as obras do grupo xa estaban presupostados e a punto de comenzar. Acababan de quedar a licitación do ascensor sin cubrir. Pero, bueno, xa tiñan licitadas a reforma integral. E ali se nos dixo que xa estaba. E a outra visita que fixen foi a Coruña ca o equipo directivo do centro do grupo para falar co equipo técnico da Consellería das deficiencias que presentaba o colexio e que nos deron a razón. Reconoceron que existían, pero a comunidade educativa sigue esperando ese reconocimiento en obras. Para que non me digan, pues, como me van a decir, que sempre lle boto a culpa da Xunta dos problemas, vou a poñerlles un exemplo. Sento moito, pero eu era docente de formación profesional. Cando un propietario aluga un piso ou un local, no contrato por lei, o inquilino comprométese a pagar os gastos propios de uso, luz, agua, limpeza, e, bueno, algún desperfecto do mobiliario. Pero os gastos de estrutura, como son tellados, escaleiras, pinturas de exterior, patios, etc., correspóndelle ao propietario. Creo que, bueno, todos hemos alugado, como inquilinos ou como propietarios, algún local. Estarán de acordo comigo. No caso dos colexios públicos, o Concello é o inquilino, e a Xunta é a propietaria. Logo, a pedirlle a Xunta que apure os arreglos do colexio, non estou criticando a Xunta, só estou recordándolle as súas obrigas e responsabilidades. Responsabilidade que ten olvidada, obrigando ao Concello a facer unos gastos que non lle son propios, como, por exemplo, neste caso, as obras da antigua comisaría, que tivo que facer a Brigada de Obras, e onde o propio colexio puso cartos do seu presupuesto para material. Despois de que a Xunta asumira que a responsabilidade da titularidade do edificio, é dicir, xa lle pertenecía, xa era o propietario do edificio, pero non facía as obras. Tuvimos que habilitar esas aulas para que empezaran a facer o ascensor que tardou máis dun ano en acabarse desde que comenzaron as obras, cos consiguientes inconvenientes para o desenvolvente das aulas que tiñan tanto para o alumnado como para o profesorado. A Consellería de Educación este pasado xaneiro vendeu a bomba e platillo a licitación de 16 obras en colexios das cales 3 son ampliacións, unha decena son rehabilitaciones integrais, 2 son cambios de cuberta e outra é un cierre lateral dunha pista deportiva que tirou o vento a principios de curso, moi cerca de aquí, pero ninguna no Concello de Ribeira. A pesar de aquí, a mí se me dixo moi dispuestos que o Colexio de Olveira, por exemplo, xa tamén iba a ser licitado dun momento a outro. O Bloque Nacionalista Galego fixo unha emenda aos orzamentos da Xunta para o ano 2026 onde propoñía destinar 1 millón de euros para a renovación integral do colexio do grupo e das súas instalaciones, mellorando a eficiencia enerxética, pero especialmente para cambiar a cuberta do edificio que está en moi mal estado. O PP votou en contra desa proposta que presentou o Bloque Nacionalista Galego para que a rapazada do grupo e o profesorado tivesen unhas instalaciones aceitadas para o desenvolvemento da actividade. Desde aquí, queremos o Bloque Nacionalista Galego apoiar a comunidade educativa do grupo na súa loita por conseguir as melloras do edificio. É dicir, que desde o noso grupo estaremos sempre a favor da educación pública. Moitas gracias. Gracias, señora Rivadulla. Señora Brión, ten a palabra. Boas noites de novo, gracias. Bueno, con relación á proposición esta presentada, debemos manifestar con claridade que este goberno non permaneceu inactivo.
Mantivemos reunións ca dirección do centro e estamos a traballar de maneira coordinada para ir resolvendo os problemas existentes dentro das nosas competencias e na medida das posibilidades reais. Compre lembrar que nos 2 longos anos que estiveron vostedes ao fronte do Concello de Ribeira non se levou a cabo ningunha actuación estrutural que resolvese as deficiencias existentes, porque, como ben dixeron, non son da hora. Non só non se avanzou, senón que ademais se reduciu a partida destinada á educación, evidenciando unha clara falta de prioridade política nesta materia da que logo alardean. A inacción tamén é unha decisión política, señor Puerta. E iso foi o que fixeron mentre estiveron vostedes gobernando. Pero iso non o viron antes, veno agora, como o das ervas. As ervas non naceron hoxe, de hoxe para mañán. Levan aí, se levades 2 anos e medio, pois fíjate, 2 anos e medio crecendo as ervas. Foi precisamente iniciativa do Partido Popular recuperar o edificio da antiga comisaría para incorporalo ao centro educativo e ampliar así as súas posibilidades de uso. Unha actuación estratégica que supón unha mellora real e planificada das infraestructuras. Do mesmo xeito, dicirlle que xa se están a executar as melloras no pabillón deportivo, atendendo ás demandas da comunidade educativa, como xa fixemos arranxo de canalón, reposición de cristais de ventilación, reparacións de filtracións de agua tanto no pabillón como dentro do colexio. Tamén se fixeron análises de agua das que nos comentaron que lle salía moi ferrosa, solicitaron máis presencia policial, que tamén lla demos, e, bueno, etcétera, etcétera. Estamos traballando con eles de man a man, propoñendo cousas tanto falando ca AMPA como ca dirección, non como fai vostede, que chegan aquí despois os escritos, señor Puerta, dicindo que con eles non falou para nada. Señor Puerta, non se pode falar de compromiso coa educación pública mentre se disminuyen os recursos e non se adoptan decisións estruturais. O noso compromiso coa comunidade educativa é firme e continuo. Baseámonos nos feitos, no diálogo, na responsabilidade e en solucións realistas, non en declaracións alarmistas que pouco contribuyen á solución efectiva dos problemas. E isto non é só neste centro, me refiero a todos os centros. Con isto, desde o Concello, reafirmamos o noso compromiso e a nosa disposición a seguir colaborando dentro das competencias e instar á Administración Autonómica que valore técnicamente a situación e adopte as medidas oportunas a maior brevedade posible, co fin de garantir que as instalacións sean dignas e seguras. Sin máis, boas noites. Gracias, señora Brión. Para rematar, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Por suposto. Moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, en primeiro lugar, bueno, eu non sei se o señor Mariño, cando tiñamos reunións de coordinación, estaba pensando nos lugares que el frecuenta ou nas cousas que el frecuenta, pero a concelleira solía informarnos de forma habitual, e cando eu iba ao grupo, por ser o representante municipal, e había unha reunión e se me daba traslado de algún tipo de cousa, eu trasladaba á concelleira de Educación, que facía bonamente o que podía, igual que entendo que a señora actual concelleira de Educación faga o que bonamente poda. Si lle digo, señor Mariño, espero, bueno, de vostede espero pouco, pero que lle vamos a facer? Que intente ou evite cruzar ao terreno personal. Sí, porque cando di por que frecuento habitualmente o grupo, o di por meu fillo. E me parece moi feo que vostede fale dun rapaz de 5 anos nun pleno. Eso denota a súa educación, non pública, personal, non ten ningunha. Así como tamén eu descoñezo os problemas de comunicación que hai na dirección da AMPA do grupo. Pero a secretaria da AMPA do grupo ten a casualidade que é a miña muller. E si leu isto. Si entre eles non falan ou o que teñen son os seus problemas, eu traio aquí unha proposta que só faltaría que ahora teña que debatila co presidente da AMPA. Non sei se o PBI, cando ten que facer algunha proposta, a ten que debatir se é relacionada con un centro educativo co presidente e en exclusiva co presidente da AMPA, non vale o resto. Pero sei, digo, vostede é un auténtico maleducado, que non sei se dixeron algunha vez, pero é un maleducado. Pero ademais, déixeme acabar, si lle dou as gracias como socialista. Mate, señor Puerta, por favor. Doulle as gracias por demostrarlle a toda Ribeira a clase de persoa que é vostede e que ninguén teña dúda. Que quede patente e claro para a historia remate, a clase por favor, de persoa señor que é Suárez vostede. Puerta. Nada máis, moitas gracias. O único que se pretende é que arreglen un centro educativo que fai falta
Non se me ocurriría falar do marido de ninguén, nin da parexa de ninguén, nin do fillo de ninguén. É vostede un auténtico maleducado. Bueno, xa falou vostede tamén da súa relación personal, pero bueno, pasando ao tema que nos ocupa, creo que o sentir da corporación municipal pois é o mismo, é o de que os centros escolares se atopen por favor. O sentir da corporación municipal é que os centros escolares se atopen pois con as condicións que sexan óptimas, que a poder ser teñan pois todos os servicios, todas as facilidades, e que se atopen, pois, como digo, en boas condicións. É verdade que o Colexio do Grupo se ven demandando dende fai moitos anos que merece unha reforma integral, como xa se fixo en outros centros, como pudo ser o centro de Palmeira ou o centro de Frións, que se me veñen así agora á cabeza. Efectivamente, ademais, falamos do centro máis importante en número de nenos do noso concello, o único centro que temos de educación pública no casco urbano, ao que máis alumnos asisten, e que, polo tanto, pois efectivamente todos sabemos que ten necesidade de unha reforma integral. Agora mismo, ademais, contamos con ese edificio anexo, que é a antigua comisaría, unha comisaría que na anterior legislatura, hai que decir que o anterior goberno xa puxo pois todos os medios para que a Consellería de Educación pois se fixase cargo dese edificio, que se pudese facer a transferencia. Eu non sei se non recordo se era propiedade do Ministerio, en fin, se fixeron todos os trámites e actualmente pois eso xa está en mans da Consellería de Educación. Eu teño solicitada unha reunión tamén co Conselleiro de Educación, e dende logo pois na miña lista de peticións e de deberes pois esta é unha das prioritarias. Creo que eso é prioritario para todo o mundo. Creo que nadie discrepa de que a educación pública é de calidade, é o que queremos pois para os nosos nenos e para as nosas nenas, non só en cuestión educativa, sino tamén en cuestión de condicións e de instalacións, e, polo tanto, creo que queda de manifesto, pois, como decía, cal é o sentir xeral deste pleno. Polo tanto, se lles parece, vamos a pasar a votar a proposición do PSDG-PSOE sobre as actuacións urxentes no edificio infantil do CEID o grupo. Votos a favor? Unanimidade dos presentes, moitas gracias. E agora temos unha proposición do Bloque Nacionalista Galego, unha proposición que non foi ás comisións informativas, que está sin dictaminar, porque entrou o que é fora de plazo, xa que se presentou por unha plataforma que é máis que para facer un rexistro xeneral, como neste caso pois se fai a través da plataforma do Concello, non? Cando alguén presenta un documento, pois o momento da presentación é cando ten entrada no Concello. Neste caso utilizouse o programa SIR, que é un programa, como digo, de intercambio de documentos entre administracións, e polo tanto estas propostas, neste caso unha proposta para crear un espacio de lecer e aumentar os estacionamentos nas Carolinas feita polo Bloque Nacionalista Galego, pois entrou o día 12, digamos que 2 días despois de que rematase o plazo e un día despois de que estiveran convocadas o que son as comisións informativas. Polo tanto, isto non foi ás comisións informativas, non está dictaminado. O señor Pérez pideu que se engadira na orde do día e hai que votar e dictaminar a súa inclusión na orde do día. Eu quero lle decir, señor Pérez, que pola miña parte, eu creo que nun xesto de xenerosidade e nun xesto democrático, sabendo pois cal é a situación do SIR, pola miña parte non vai haber problema. Non sei se vostede houbera feito o mismo comigo, porque ao contrario, ten demostrado que non. Eu recórdolle, señor Pérez, que a única vez que neste Concello non se debatiu unha moción de urxencia foi porque vostede non me aceptou. E recordo ademais que era unha proposición sobre a variante de Ribeira. Polo tanto, teñolle demostrado que vostede, a min, non sei se mo faría. Aquel día, dende logo, privoume de facer un debate. E hoxe, claro, isto é de urxencia. As mocións de urxencia, normalmente, eu sempre vin que se debatían todas. Neste caso, temos unha moción fora de plazo.
Fora de plazo. Eu teño aquí o informe do secretario no que me di que isto está fora de plazo. Polo tanto, eu dígolle que vamos a votar o dictaminar, en primeiro lugar, esta proposición do punto número 7. Pero, se nos ceñimos á realidade, a iniciativa entrou fora de prazo. Polo tanto, eu quero que se teña en conta que estamos, como digo, a facer pois un xesto que creo que é de compañerismo e creo que é de xente que ven aquí a sumar e non a entorpecer. Polo tanto, vamos a dictaminar, como digo, a inclusión do punto número 7 na orde do día do pleno, que é unha proposición do BNG para crear un espacio de lecer na zona das Carolinas. Votos a favor de dictaminar favorablemente a proposición. Unanimidade dos presentes, polo tanto, señor Pérez ten a palabra para expoñer a proposta. Grazas, señora San Pedro. Ben, pois para que non quede dúbidas tampouco, porque aquí parece que hai que poñerme uns cornos e un tridente, espero que mo regalen, porque aquí parece que dende o día 13 o alcalde saínte pois é malo malísimo. Eu tamén quero mostrar públicamente que o SIR é un sistema perfectamente legal do Estado, é dicir, non creo que o Estado español faga un rexistro para que non sexa válido. E aquí teño justificante de presentación de la solicitud. Entrou no Concello de Ribeira en tempo e forma. Vostede agora dé a volta que queira para poñerme a min os cornos e o tridente. Pero o certo é que presentei os trámite por un rexistro oficial do Estado español. Non sei se vostedes agora son tan independentistas que non recoñecen nin a España, pero aquí está o xustificante. En todo caso, pois, como xe toca defender unha proposta en positivo, vou a ler a exposición de motivos, que para iso é para o que estamos aquí, para traballar en defensa dos intereses da veciñanza de Ribeira e non só para buscar trifulca incluso onde non a hai. En fin. Nesta proposición que presentamos dentro do Bloque Nacionalista Galego, propoñemos crear un espazo de lecer, un aumento de zonas verdes e tamén de estacionamentos gratuitos no barrio das Carolinas, un barrio que hai alrededor de 15 anos pois contaba con ese espazo de ocio infantil, cunha área de estacionamento público, e coas obras de construción da lonxa nova de Ribeira, as redes foron trasladadas para ese espazo, perdendo a veciñanza un ámbito público de enorme importancia. Compre ter en conta tamén que no ano 2020 o goberno do Partido Popular facía unha reforma da fachada marítima que supuxo unha reducción de carrís, un aumento do número de espazo de cemento que había nese barrio, e tamén pois que eses 450.000 euros que empregaron vostedes para facer unha reforma en contra do sentir maioritario da veciñanza, pois agravou un problema que había no propio barrio, que é a falta de estacionamento. Hai que ter en conta que moitos dos edificios que ali hai carecen de garaxes e, por tanto, hai que ter unha alternativa pensada para a poboación. Na actualidade, tras ese anuncio da concesión administrativa por parte da Consellería do Mar para concederlle a xestión da lonxa vella de Ribeira aos redeiros como un espazo de formación, pero tamén de traballo, ábrese o espazo e a posibilidade de que o espazo que actualmente están usando os redeiros pois pase a estar liberado. E ademais, entendemos que os redeiros, entendémolo porque así tamén falamos con eles, se necesitan un espazo exterior, poderían usar o porto comercial, que a día de hoxe está moi desusado por parte de que xa non veñen eses buques a facer a descarga. Esta circunstancia, como ben lles dicía, esa concesión administrativa dos redeiros para que vayan á lonxa vella, abre a oportunidade de recuperar un espazo que entendemos que debe ser público, para uso e desfrute de toda a veciñanza, pois entendemos que debe ser un espazo pensado para as persoas. En ese sentido, consideramos que pode ser unha boa zona verde para que as persoas que viven nese barrio poidan desfrutar do seu tempo libre, pero tamén temos que garantir que os negocios que ali se emprazan pois teñan unha oportunidade de que os clientes e as clientas que vayan por esa zona poidan deixar o seu vehículo nun ámbito relativamente próximo.
Esta proposta, como ben lles digo, está presentada en positivo, está informada a poboación, tamén os negocios e os propios redeiros que ali están aínda a día de hoxe. Non é unha proposta para facer no senso inmediato, senón que o que propoñemos é instar a Portos de Galiza a que reverta ao Concello todos os terreos que non teñan un uso portuario. Sabemos todos os problemas que houbo aquí, casualidades que hai na vida, dende o ano 2023 con Portos de Galiza. É increíble, non? Como de repente en 2023 as festas de Ribeira que levaban celebrándose 40 anos no mesmo sitio, pois de repente, esas casualidades que hai, pois xa non se podían celebrar no mesmo sitio. Ou, por exemplo, como hai entidades sociais, culturais ou deportivas que necesitan facer trámites e pagar tasas a portos por usar espazos que teñen tan pouco uso portuario como pode ser o malecón de Ribeira. Ou incluso como as terrazas de Ribeira que están instaladas no malecón pagan 4 veces máis a tasa de portos que con respecto ao Concello de Ribeira. Pois ben, pretendemos que esas zonas que non teñan un uso portuario revertan ao Concello de Ribeira, e tamén instamos a que a Corporación Municipal lle inste ao Portos de Galiza a ceder ese espazo, non? E ademais solicitar que ese espazo de lecer, de ocio e de estacionamento gratuito pois conte cos criterios de sostibilidade e integración paisaxística, porque estamos falando de que estamos a carón da praia, a carón do mar, e, por tanto, pois necesitamos tamén preservar ese espazo como un espazo de ocio, pero tamén como un espacio de lecer para toda a veciñanza e as persoas que nos visitan. Agardo contar co voto unánime a favor, entendendo que esta é unha proposta que vai a mellorar a calidade de vida da poboación ribeirense. Grazas. Gracias. Grupos que desexen intervir. Señora Redondo, ten a palabra. Gracias, señora Caleza. Primeiro vou facer unha mención á señora Brión, que dixo que durante 2 anos non se limparon as ervas. Mire, señora Brión, a xente de Desbroces sigue sendo a mesma de antes e sigue limpando as ervas igual que antes. Señora Redondo, vale, por favor. Así que non se meta cos traballadores de Desbroces, señora Brión. Non falen entre vostedes. Señora Redondo, por favor, vaya á cuestión. Sí. Presenteño cala a bocanda. A que vedo túa nai. Evidentemente, a zona das Carolinas hai un problema real. Redondo, por favor. Home, por favor, é que, por favor. Mira, Mariola, cando se meten con nós, estás caladilla. Cando nos metemos con eles, ti falas. Tampouco é así, por favor, pídolle que vaya á cuestión. Bueno, pois é o que iba. É evidente que a zona das Carolinas hai un problema real de estacionamento e a falta dun espacio público. Iso sabe toda a veciñanza e o comercio. A proposta de recuperación dese ámbito para a zona verde e prazas gratuitas é moi interesante. A proposta de recuperar ese ámbito para zonas verdes proposta polo BNG é importante, xa que non só é unha declaración de intencións. Se se vai instar a Portos de Galicia hai que facelo con unha negociación real e con prazos e estudios viables, non un trámite automático, como sempre facemos neste pleno, que sempre vai todo pa diante e ao final nunca facemos nada. Tamén debemos garantir calquera actuación que sexa compatible coa actividade mariñeira e que se cuantifique o custo antes de crear expectativas, xa que as arcas do Concello, como todos sabemos, están ben vacías. Recuperar ese espacio para as persoas é algo moi positivo, pero facelo con planificación, rigor e solucións viables, non só con boas intencións. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Gustaríame que se mirase da mesma forma os dous lados deste salón. Xa que, bueno, me deixa proseguir, por favor, e garda un pouco de silencio, polo menos hasta aí chegará. En primeiro lugar, estamos de acordo ca solicitude o bloque, porque, bueno, o que sea crear espacios humanizados dentro de Ribeira para toda a población nos parece que será positivo para todos, a igual que aumentar o aparcamento dentro do noso concello, que é un problema que é bastante elevado, sería unha boa solución agora que se deu traslado a antigua lonxa aos redeiros.
Non sei se sería ben ou non, eso xa o decidirán dende Portos, se deciden realmente facer o movimento, a creación destas plazas. En Portos retirou unha serie de aparcamentos ahora na fachada marítima de Ribeira por necesidades de os mariñeiros. Igual, se creasen estas prazas do outro lado, tendo en conta que está a lonxa e que están distintas naves por ali cerca, igual se poderían bascular unha serie de prazas unhas por outras e desa forma conseguir que os traballadores do mar teñan aparcamento cerca dos seus postos de traballo e que os turistas, visitantes e veciños de Ribeira, especialmente os veciños de toda a zona do Malecón que carece de aparcamento en parking interno dentro dos edificios, que diría que casi a totalidade dos edificios, creo que hai un ou dous que teñen un parking de acceso directo, poderían verse beneficiados desta actividade. Así como, xa decía, humanizar e reverdecer Ribeira nos parece que é idóneo, non reverdecela en base ao tellado e intentar levar a cabo que Ribeira sea un sitio millor onde poder vivir libre de especímenes raros. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Señor Abraldes, ten a palabra. Gracias, alcaldesa. Boa tardes a todos. Ora que a antigua lonja pasou a ser unha concesión para ben aquí co uso de reparación de redes e tamén para cursos de redeiros e redeiras, eu as alcaldesas estuvemos reunidos co todo o sector directamente do mar para buscar un sitio para o estirado de aparellos. O muelle comercial é exclusivamente para mercantes, atuneros e a barcos de gran tonelaje. Non a chegar ao puerto comercial e a estirar un aparello listo. Estamos a saber que no puerto comercial hai un atracadero, que é un atracadero que temos unha toma de gasoil e ten que estar libre ese sitio. Non é todo chegar a encher. A parte temos un helipuerto que fai falta sempre as 24 horas do día para estar para o que faga falta. A zona do puerto comercial hai que buscar un sitio para estirar, claro, pero marcado, para non entorpecer nada do muelle comercial. Todo muelle comercial non é para estirar, por iso non se pode poñer para estirar todo ao largo. Hai sitios que é para atracar unha clase de barcos, como un atunero ou un mercante, pero hai que ir buscando un sitio. A zona do aparcamento das Carolinas, claro que é un sitio bo para aparcar aí onde están agora mesmo os redeiros, pero non é municipal. Na medida do posible que non haga nada ali, tanto a alcaldesa como este goberno tratará de que sea municipal, pero non é fácil. As cousas van pouco a pouco. Esta moción xa foi presentada polo Partido Barbanza Independiente, apoiado polos empresarios de Ribeira. Estamos falando de poñer zonas verdes. Home, eu creo que verdes xa temos bastante verdes. Leva 4 meses desbrozando todo Ribeira e penso que verde hai bastante. Temos a Pedra da Rán, temos a Curota e temos bastante para poñer verde. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Abraldes. Señor Vidal, ten a palabra. Gracias, alcaldesa. Boas noites a todos e a todas. Ben, señor Pérez, ante a súa moción, nós tamén consideramos que calquer modelo de vida debe estar pensado para as persoas. Pero tamén lle digo que non podemos esquecer que, sin embargo, Ribeira é unha vila eminentemente mariñeira. Isto significa que a fachada marítima debe convivir tanto ca pesca da vida mariñeira como co demais uso do territorio. Mentras non existen alternativas reais, regulamentadas, para que todo o sector poida facer uso de outras zoas, non podemos eliminar traballadores dun espacio portuario. Para isto é imprescindible que as decisións que se tomen respeten o traballo das persoas que dependan destes terreos para vivir. Un exemplo positivo foi o acordo alcanzado coa Concepción aquí Corredeiro, un mestre artesán que transmite o seu oficio ao seu fillo, asegurando así o relevo xeracional que tan importante e necesario é. Esta iniciativa non só asegura a continuidade do traballo profesional, senón que tamén permitirá nun futuro establecer unha escola de ensinanza que poña en valor o oficio e forme a novos profesionais para este sector. Ademais das persoas que aquí van a ser concesionadas na lonxa, nese espacio hai outros actores que usan actualmente o campo de redes. O noso compromiso é darlle resposta a todos, eles e elas. A alcaldesa e o conselleiro do mar xa mantiveron xuntanzas con todos os implicados
para buscar solucións e abordar problemas operativos, tanto da frota do cerco como do arrastre. Home, tamén, señor Pérez, non podemos esquecer que Portos de Galicia non pode reverter así, a golpe de varita, uns terreos portuarios. E vostede, como fala de terrazas, tuvo 2 anos e medio e ni un papel moveu. Dígolle seguro que o noso obxectivo é traballar para que a xestión destes terreos beneficie tanto ao sector portuario como á cidadanía. Queremos que Ribeira siga sendo unha vila humana, accesible e con oportunidades para todos, mantendo o equilibrio entre tradición mariñeira e desenvolvemento urbano. Pola nosa parte, nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Vidal. Para rematar, señor Pérez. Grazas. Ben, vamos a ver, eu non sei se hai comprensión lectora a hora de ler as mocións que presentamos. Nalgún punto podenme dicir onde está aquí que votamos aos traballadores? É que aí mesmamente yo dixen antes, que non é unha moción para facer hoxe mesmo. É dicir, é no momento en que os redeiros marchen para a Lonxa Vella, aí é cando se pode facer isto realidade. Pero que vamos a ver, tamén dicir que non se fixo nada pareceme incrible, porque se algo fixemos foi solicitar que Portos de Galiza lle devolvese ás administracións públicas, á administración local, aqueles terreos que non fosen estritamente portuarios. Vamos, é que, señor Vidal, mire plenos e mire todo o traballo que fixemos, decretos de alcaldía e demais. É dicir, sí, revise a documentación. Xa sei que agora se pode fazer o sorprendido, pero o certo é que se traballou. Ben que é isto, non? Saben que é? É un bolígrafo. Non tiñamos variñas máxicas. Como ben dicía antes a señora Brión, os largos 2 anos e medio que estivo o BNG na alcaldía de Ribeira, igual se lle fixeron largos. Claro, vostedes pretenden que en 2 anos e medio, que foron larguísimos para o Partido Popular, na oposición, resolvéramos todos os problemas de Ribeira. Agora sí. Cando o Partido Popular se lle bota en cara que leva gobernando Ribeira durante 40 anos, aí non se lle pode dicir absolutamente nada. Igual no 2354 aínda se estará falando do goberno do señor Pérez Barral. Pode ser. Claro, é que vostedes usan iso para todo. É que vostedes en 2 anos e medio... Claro. Pero é que, verá, esta proposta foi informada non só aos redeiros, tamén se lle foi informada aos comerciantes, aos propios veciños e veciñas da zona, e avalan esta proposta. Apóiana, porque consideran que é un espazo positivo para facer un espazo de lecer para a veciñanza. E mire, señora Braldes, vostede, que é concelleiro do Litoral, en Ribeira, debería saber tamén para que se usa o Porto de Ribeira, o porto comercial. Sabe cantas toneladas descargou nos últimos anos ese porto comercial? Sí, pois non chegaron nin a 200 toneladas. E parece mentira que o porto comercial non se poida utilizar por parte dos redeiros, pero sí se poida ter durante meses e meses barcos abandonados no porto comercial ata que acaban afundindo. Cando van a quitar ese barco que se incendiou recentemente en Ribeira? Cando? Deixarán outra vez que afunda? Outra vez? Para iso sí que se pode perder o tempo. Pois ben, eu quero lles dicir que dende aquí vamos a seguir pelexando, porque ese espazo, igual que todos os que non teñen un uso estritamente portuario, se lle poidan devolver ao Concello de Ribeira, porque vai ser positivo para a veciñanza, pero tamén para este Concello. E creo que niso deberíamos estar todos de acordo. Grazas. Gracias, señor Pérez. Ben, pois mire, vostede de entrada, lonxe de comportarse dun xeito, non sei, máis humilde, máis agradecido, todavía se pon soberbio con respecto ao tema de presentar a moción fora de tempo. E que iso me parece, de verdad, o sea, que non hai máis que ler aquí donde di o informe. En conclusión, o SIR non é unha aplicación de rexistro. O SIR é un rexistro do Estado. Señor Pérez, deixeme falar, por favor, que ahora estou falando eu.
remate, apaga o micrófono, Sí, por favor. no, é que o SIR estou- é o SIR, para que Señor non o coñeza, Pérez, é un señor rexistro do Pérez, Estado español. señor E Pérez, vostedes se fan recoñeza- informes como os da gasolineira, señora San Pedro. Claro, que son informes como os da gasolineira, polos que despois perdemos cartos públicos. Señor Pérez, Claro, esos son señor os seus Pérez, informes, señora San Pedro, os relájese. seus. Señor Pérez, recoñeza os erros, home, non pasa nada. Mire, recoñeza os erros, mire. Eu estou falando de un informe. Recoñeza os erros, que non pasa nada, que todos somos humanos e todos nos Señora equivocamos. San Pedro, Mire, recoñeza aquí señor que o SIR Pérez, entón non é señor un Pérez, rexistro do Estado. Señor Pérez, Claro. non está no uso da palabra, déixeme falar, home, este tranquilo, mire. Neste momento voulle a ler a conclusión do informe do secretario xeral deste ayuntamiento, vale, con respecto a este tema. Entonces, non pasa nada, cometeu un error e o vou... Señora San Pedro, non lle vou permitir que diga Señor mentiras Pérez, aquí. Non lle vou señor permitir, Pérez. no, é que non lle vou permitir que falte Señor a Pérez, verdade. señor Porque Pérez. non é un erro. Vale, Teño señor Pérez, justificación de señor presentación Pérez, mire, chámolle a conforme orden, non en está tempo no e uso forma. da palabra. En tempo Señor e Pérez, forma. non está no uso da palabra. Vale, pero Chámolle a orden por segunda vez. Por favor, non me faga botalo do pleno. Estou lendo un informe, vale? E vou a proceder a ler a conclusión do informe. Entonces, é un informe igual que o da gasoliñeira, positivo por parte dos técnicos. Entonces, mire, informado por parte do secretario xeral deste Concello, di que en virtude das consideracións xurídicas expostas é importante indicar que o SIR non é unha aplicación de rexistro, sino un sistema de comunicación entre rexistros de diferentes entidades, de modo que poidan intercambiar ou xestionar solicitudes, escritos e comunicación entre eles. Segundo, en canto ao cómputo de prazos á hora de presentación da documentación nos rexistros electrónicos, hai que indicar que o cómputo de prazos o determina a data e a hora da sede electrónica da Administración onde se presenta a documentación, é dicir, a do Concello de Ribeira, que é onde se realiza o rexistro de entrada co correspondente asento, sempre que o procedemento permita o que non presente o caso é de todo imposible. Terceiro, recoméndase de cara a vindeiras convocatorias de órganos colexiados presentar as proposicións a través da sede electrónica ou presencialmente no Rexistro Xeral do Concello. Entonces, eu dígolle que lle recomendo que non utilice máis o SIR. Entonces, non pasa nada. Esta vez pasámolo e xa está. Pero non o volva a utilizar porque o rexistro de entrada, que é o que marca a presentación do documento, ven fora de prazo. Entonces, dito isto, eu creo que suficientemente aclarado para todos, falando da proposta que vostede nos presenta, claro, a min tamén me parece moi interesante, desde logo, que esa zona de Lecer poida servir para aparcamento. Eu creo que é algo que sempre se falou neste Concello cando se iniciaban, pois fai anos xa, eses ofrecementos para que os redeiros puideran pasar ao que hoxe é a Lonxa Vella. Pero iso non é tan sinxelo, porque hoxe, gracias a esa concesión que ten Kiko e que vai a poder utilizar e que se vai a traballar nunhas mellores condicións para todas esas persoas que exercen pois un oficio tan bonito e que nestos momentos pois hai pouco relevo xeneracional e aquí si se vai a garantir, como é pois o de Redeiro, aí nese campo de redes actual pois xa se lle dixo, eu xa sei que vostede non quer votar a ninguén dali, pero efectivamente, pois hai ali outros actores que aos que lle hai que buscar pois unha solución para estirar as redes, como decía o señor Abraldes. Nós xa falamos deste tema con toda esa xente que ten aí aparellos. Nós xa falamos na Consellería do Mar da posibilidade de facer unha proposta para a desafectación dos terreos portuarios. En eso estamos traballando, en facer un plano no que se poida marcar pois todos os espacios portuarios que queremos desafectar. Pero ben sabe vostede que isto non é cuestión de que a Corporación Municipal inste a Portos de Galicia a revertir no Concello os terreos que non teñan un uso relacionado coas actividades do mar. Ben, eso trátase de que o Concello lle propoña a Portos de Galicia que terreos quer ter de volta. E mire, non é Portos de Galicia o que nos revirta a nosos terreos. Esos terreos, efectivamente, Portos de Galicia ten que facer unha proposta, ten que falar coa Consellería de Facenda da Xunta de Galicia, que é quen ten que autorizar
que Portos se desfaga desos terreos, tenno que autorizar o Consello da Xunta e despois o Consello da Xunta mándao ao Goberno do Estado. E o Goberno do Estado é quen ten que pasar ese trámite por Consello de Ministros e despois devolverllo aos concellos. Nin máis nin menos todo isto que acabo de contar. E, polo tanto, desde Portos de Galicia, pois xa se iniciou para moitos concellos, por certo, de cores ben diferentes, como poden ser algúns deles, Oleiros, Vilanova, Foz, Cangas ou A Guarda, esos trámites que, como comprenderán vostedes, levan anos. E, polo tanto, haberá que ver pois cal é unha solución, ao mellor, máis rápida, máis efectiva, ou que este máis na man da administración local. Non, desde logo, a desafectación dos terreos, porque isto sabemos que é moi lento. E, polo tanto, o primeiro que temos que buscar é unha alternativa, ao mellor no porto comercial, porque efectivamente o porto comercial, como ben se di, rebaixou moitísimo, notablemente, a súa actividade, e ao mellor, pois hai que pensar se nos sigue interesando ter aí un porto comercial ou lle temos que dar outros usos que revaloricen e que fagan mellor pois a nosa flota, que é a flota do cerco ou a flota de arrastre, que é a que fai grande pois a lonxa de Ribeira e o pueblo de Ribeira. Ao mellor hai que buscar unha alternativa que vaya por aí. E ao mellor, pois no momento en que poidamos sacar todos esos aparellos de aí, haberá que pedir unha concesión. Ao mellor é moito máis fácil que nos concesionen un espacio a nós que se revirtan esos concellos que vai a tardar, aínda que empecemos os trámites. Hai que ser realistas, van a tardar anos. Entonces, oye, busquemos entre todos cal é a mellor das solucións. Nós, como lle digo, estamos traballando nese plano para ver todo o que nos interesaría desafectar. Por suposto, o prioritario é toda a parte do malecón onde están as terrazas, que, como ben sabemos, pois pagan unha cantidad bastante máis elevada da que paga calqueira hosteleiro no centro de Ribeira, e, polo tanto, esa fachada marítima é o que vamos a desafectar. Entre outras cousas, porque este sitio onde nos atopamos agora ten unha parte tamén afectada por Portos de Galicia, e seguramente nos vai a facer falta iniciar todos esos trámites pensando no que vai a vir coa edil. Polo tanto, como xa se está traballando nese sentido, estamos poñendo en marcha pois todos esos planos para ir a unha reunión a Portos de Galicia. Eu creo que isto de instar a Portos de Galicia a revertir os terreos, se me permite, non ten sentido. Todo o demais a nós parecenos ben, porque chegado o momento, efectivamente, aí se pode facer un espacio estupendo, sobre todo pensando pois nos negocios. Agora abriu aí outro negocio de hostelería, en fin, como decía o señor Suárez Puerta, tamén estos aparcamentos que perdimos aquí na zona do Pantalán, en determinadas horas durante a semana se poden ver pois compensados en aquela outra zona, e creo que todo o mundo sairía gañando. Sairían gañando pois os usuarios da lonxa, do náutico, xente que vai a pescar, e tamén a cidadanía pois que quer facer uso pois do aparcamento para lecer ou para ir a un establecemento hosteleiro, ou porque simplemente vive por ali cerca e non ten aparcamento. Polo tanto, eu, señor Pérez, votamos por puntos, se lle parece. E pola miña parte, pois eu vexo que o resto, unha vez, como digo, se ordene todo o que hai que ordenar, poderá empezar a falarse de utilizar aquel espazo pois para uso e disfrute de toda a veciñanza. Así que, se lles parece, vamos a pasar a votación por puntos. Votamos o punto número 1, que a Corporación Municipal de Ribeira insta a Portos de Galicia a revertir ao Concello os terreos que non teñan un uso relacionado coas actividades do mar. Votos a favor. 7. Votos en contra. 13. Punto número 2. A Corporación Municipal de Ribeira insta a Portos de Galicia e ao Goberno Municipal a destinar o espacio das Carolinas onde se realizaban os traballos de reparación de redes, a creación dunha zona verde pública de uso e disfrute para a veciñanza, visitantes, a habilitación dunha zona de estacionamento gratuito para vehículos nese mismo ámbito co obxectivo de paliar a carencia das prazas existentes na zona. Votos a favor. Unanimidade, gracias. E punto 3, solicitar que o deseño deste espacio se realice con criterios de sostibilidade ambiental, integración paisaxística e accesibilidade, priorizando sempre o interese público e o benestar da veciñanza. Votos a favor? Unanimidade. Pois moitas gracias, quedan aprobados por unanimidade o punto 2 e o 3 e queda rexeitado ese punto 1 polo motivo que
lle explicamos. Polo tanto, creo que o mellor xeito de seguir traballando en isto pois é poñer en orden as primeiras partes e proseguir coas segundas. Do mismo xeito que fixemos co punto 7, vamos a votar e a dictaminar a inclusión da proposición que se atopa no número 8 da orde do día, que é unha proposición para mellorar o transporte público en Ribeira e resolver o conflito laboral do seu persoal. Votos a favor da inclusión. Unanimidade, gracias. E poden pasar, señor Pérez, a expoñer a súa iniciativa. Grazas. Ben, o transporte público por estrada é un servizo esencial para toda a poboación, especialmente nun país como o noso, onde a estrutura territorial como a galega, pois no que milleiros de persoas dependen diariamente deste servizo para acceder ao traballo, ao centro de saúde, ao hospital, ou aos centros educativos, como outros servizos básicos, é prioritaria, non? Na provincia da Coruña, como saben, o sector do transporte público está neste momento nunha grave crise, non só pola folga que hai no propio sector, atópase inmerso nese conflito laboral, como ben lles digo, derivado dun bloqueo da negociación por parte da patronal do seu convenio colectivo. E isto está afectando a unhas 3.000 persoas, que é a práctica da totalidade das empresas do sector. O convenio leva 4 anos caducado, sin cláusulas de revisión ligadas ao IPC, e provoca que os condutores e condutoras dese transporte público cada vez sexan máis pobres, porque os prezos estánse elevando, pero os seus soldos non. E ademais están tendo agora mesmo un conflito coa patronal porque hai uns escasos avances a hora de mellorar os dereitos laborais deses condutores e condutoras. E compre salientar aquí que a Xunta de Galiza, como principal administradora, contratante e reguladora deste servizo, quen debería ter a responsabilidade tamén de mediar ante un conflito laboral que lle afecta a miles de traballadores e traballadoras e, por tanto, tamén que lle está afectando a moitísima poboación porque hai retrasos evidentes nas liñas de autobuses ou, por exemplo, que hai autobuses que non saen na súa debida hora. Isto lévanos, dende o Bloque Nacionalista Galego, a presentar esta iniciativa, porque entendemos que a Xunta, como parte mediadora, debería actuar con responsabilidade facendo de mediación entre traballadores e traballadoras e a patronal do transporte. A política de mobilidade do Partido Popular foi clara durante estes últimos 16 anos. Está claro, non? Promoveu o desmantelamento dun sector que contaba con moitísimas empresas en Ribeira, sabémolo ben, como estaba Sarasquete, Ferrín, Arriba, e agora prácticamente queda unha soa, que é Monbús. Esa concentración fixo que desapareceran moitísimas empresas pequenas que prestaban un servizo moi acaído ao territorio e agora quedan prácticamente só 3 empresas en todo o país que prestan un servizo bastante deficiente. No que ten que ver coa planificación do servizo, o proxecto de explotación do transporte regular na comarca da Barbanza foi sometido a información pública por parte da Xunta o día 1 de outubro de 2025. Pois ben, dende aquel momento até hoxe non volvemos saber nada dese procedimento administrativo que debería concluir coa licitación dun novo contrato que tivese en conta as seguintes cuestións. Reestruturación das liñas para responder ás necesidades da poboación, tales como a mobilidade, a mellora da mobilidade entre Ribeira e Santiago de Compostela, o reforzo de servizos esenciais como a sanidade ou os centros educativos, que incluía unha nova liña directa para os hospitais, ou, por exemplo, conexións comarcais que mellorasen a conexión que ten Ribeira cos outros municipios da comarca da Barbanza. Durante eses 2 anos e medio de goberno que estivemos á fronte do Concello de Ribeira, actuamos tanto no ámbito municipal como na supramunicipal. Así, estivemos tamén, xunto cos concellos de Rianxo, A Pobra e Boiro, realizando xestións e tarefas ante a Dirección Xeral de Mobilidade. Tamén estivemos coa Fundación Ría asesorándonos para poder facer unha proposta de transporte público máis eficiente na comarca da Barbanza.
E, a nivel municipal, fixemos evidentes propostas de mellora para un servizo que debe prestarse de maneira eficiente e acorde ás necesidades que ten a poboación de Ribeira. Mantivemos reunións non só con Monbús, senón tamén con AMPAs e direccións de centros escolares para artellar esas solucións que permitisen garantir un servizo eficiente, especialmente nos centros educativos, onde moitas veces temos que ver como os escolares quedan tirados e tiradas nas marquesiñas ou nas paradas sen poder volver á casa ou incluso, que é peor, chegando tarde ao instituto porque o número de prazas que hai no autobús que lle mandan é insuficiente para atender ao número de rapazada que hai esperando nas marquesiñas. Ante todo este panorama, un conflito laboral aberto, uns servizos deficientes que se lle prestan á poboación e ante un expediente administrativo do que nada sabemos por parte da Xunta, dende o BNG entendemos que debemos tomar cartas no asunto e facer propostas que permitan mellorar a mobilidade no noso país. E niso teñen un papel fundamental as administracións públicas para favorecer que a mobilidade non sexa unha barreira para a veciñanza. Defendemos que tanto a Xunta como o Concello teñen que ter un papel activo á hora de deseñar un novo servizo de transporte público que sexa eficiente e que responda ás necesidades que ten a súa poboación. Por todo isto, o Grupo Municipal do BNG propón adopcións dos seguintes acordos. O primeiro sería que a Corporación Municipal inste a Xunta a implicarse activamente na resolución do conflito laboral de transporte de viaxeiros por estrada na provincia da Coruña, reuníndose coa representación sindical e tamén coa patronal para garantir unhas condicións dignas de traballo ás persoas afectadas. O punto segundo sería que a Corporación Municipal de Ribeira solicita á empresa concesionaria de transporte público o respeto dos horarios establecidos e o cumprimento dos niveis de servizo que debe prestar especialmente no que atinxe a regularidade, frecuencia e fiabilidade das liñas que conectan os municipios da comarca da Orbanza e os centros educativos. E un terceiro punto, que sería que a Corporación Municipal de Ribeira insta a Xunta de Galicia a realizar na maior brevidade posible a tramitación e licitación do novo proxecto de explotación de transporte regular na comarca da Barbanza, que permita prestar un servizo máis eficiente e adaptado ás necesidades da poboación. Moitas grazas. Gracias, señor Pérez. Grupos que desexen intervir. Señora Redondo, ten a palabra. Bueno, xa como todo o mundo sabe, agora mesmo o servicio público do transporte público é un servicio esencial que non pode seguir condicionado por conflitos laborais prolongados nin por unha planificación deficiente. A situación actual está a afectar directamente á veciñanza de Ribeira e de toda a comarca, especialmente a estudiantes, persoas traballadoras, persoas maiores e persoas que dependen diariamente do autobús, tanto para acudir ao traballo como para centros educativos ou mesmo para centros médicos. Moita xente deles perderon as citas debido a este servicio tan deficitario. É necesario que a Xunta asuma a súa responsabilidade, como é a administración competente, desbloquee e negocie e axilice como novo modelo de explotación no Barbanza, garantindo frecuencias adecuadas, cumprindo horarios e prazas suficientes para evitar que haxa un cumprimento de horarios e de prazas, xa que os usuarios tenden a quedar en terra. O prioritario é que se debe asegurar unha mobilidade eficaz, condicións laborais dignas e un servicio público estable, de calidade e, sobre todo, para toda a cidadanía. Mais nada, moitas gracias. Señora Redondo, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Saben que o sistema de transporte público non só no Barbanza, en Galicia en xeral, non funciona de forma correcta ou axeitada, sería incluso quedarse corto. É algo que xa ven de lonxe, que os veciños teñen coñecemento máis que de sobra. Negalo sería negar unha realidade que, bueno, desde logo eu non vou a facer. O Concello pouco pode facer desde aquí con isto, máis que, bueno, facer declaracións, trasladar e intentar mediar ou forzar o pouco que poda a Xunta a que faga ou cumpla o seu papel, que eso si é verdad, pode ser parte deste conflito laboral e pode implicarse un pouco máis na resolución do conflito e conseguir
ou intentar que se consiga chegar a un acordo, pois se a empresa e os traballadores non chegan a acordo, pois por moito que faga a Xunta, por moito que faga o Concello, non se vai a poder facer nada. Eso sí, bueno, dende a nosa parte e dende aquí podemos poñer o noso gran de area e dicir que instamos e estamos de acordo con que eso se faga. Despois, xa digo, que se cumplan os niveles establecidos e o cumprimento do servicio que se debe prestar, pois que non debería nin facer falta decilo, nin que se cumpla cos centros educativos, pois evidentemente que se debería, que non deberían ser cousas que deberíamos nin discutir aquí, son obrigas que unha empresa cando se presenta un pliego ten que ter coñecemento, ten que ter capacidade. O problema, en realidade, de fondo está en que a empresa que gana a maioría destes pliegos, que é Monbus, ten tantas e tantas líneas que incluso sobrepasa o límite establecido legalmente de concesións, non dá un servicio porque é casi imposible que poda chegar a dar un servicio correcto pola cantidad de autobuses que debería ter e pola cantidad de traballadores que debería ter que non cumpre. Entonces, bueno, a culpa é da empresa, sí, pero tamén é a culpa é da Xunta porque lle permite que se siga presentando a este tipo de pliegos e lle sigue otorgando o seu favor cando debería limitar e decir que non poden seguir concurrindo porque é evidente que non están capacitados ou non están desenvolvendo os pliegos da forma que debería. Por último, tamén, que se fa unha tramitación dun novo proxecto de ampliación do transporte regular na comarca do Arbanza. Por suposto, estamos de acordo. Que se millore o transporte na comarca nos parece necesario, que se intente, como xa había unha proposta no seu momento, que se fixo da man da Fundación Ría para facer lanzadeiras entre os polígonos industriais e desa forma intentar conectar todo o que ven sendo a zona de Arousa Norte. Todas a clase de melloras serían necesarias, pero ahora ben, quen as ten que facer non é o Concello de Ribeira, xa digo, vamos a votala porque estamos de acordo, creemos que é necesario, e, bueno, todo o que sea arrimar o ombro, vénbolo ben. Ahora ben, de pouco vai a valer. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Suárez Puerta. Señor Mariño, ten a palabra. Señora alcaldesa, desde el Partido Avanza Independiente tenemos claro que el transporte público es un servicio esencial para nuestros vecinos, especialmente aquí en el Barbanza, donde muchos vecinos usan el autobús para acudir al trabajo, a los colegios, consultas médicas u otros fines. Ahora bien, en esta moción creemos que no estamos únicamente ante una moción para mejorar el transporte, sino ante un posicionamiento político. Señor Pérez, usted está buscando un rédito político sobre el modelo de transporte en Galicia y sobre la política de movilidad de la Xunta de Galicia. Y es ahí donde desde el Partido Avanza Independiente queremos hacer una matización. Usted afirma que la situación actual es consecuencia de una política que ha favorecido la concentración del sector y de una forma muy sibilina hace una crítica determinada a determinadas concesionarias en un contexto como el nuestro, con población dispersa, con líneas, digamos, deficitarias y que debe mantenerse una cohesión entre núcleos. Después de estos problemas del directo, ustedes del BNG, haciendo uso de su demagogia, hacen un discurso político sobre el modelo que, a nuestro modo de ver, no contribuye en nada a resolver las deficiencias del servicio que hoy sufren nuestros vecinos. Ustedes plantean esta cuestión en términos únicamente políticos, cuando, señor Pérez, el verdadero problema es un conflicto también laboral que está afectando a nuestros vecinos y que requiere diálogo, responsabilidad y no confrontación entre administraciones. Lo que busca usted es llevar temas laborales al terreno, digamos, político. Señores del BNG y del Partido Socialista, ustedes, y lo saben los vecinos, se nutren de la conflictividad para buscar siempre un rédito político. Ustedes se nutren, como decía el presidente de la Xunta hace días, del no a todo. Y no todo vale en política, señores del BNG y señores afines del Partido Socialista. Incluso algunos de ustedes victimizándose. El transporte público no debería utilizarse como un instrumento de desgaste político, sino como lo que es un servicio público esencial que debe garantizar una regularidad, una fiabilidad y una calidad para la ciudadanía. Dicho esto, desde una posición de responsabilidad, creemos que esta corporación debe situarse al lado de los vecinos y de los usuarios del servicio. Es razonable instar a la Xunta de Galicia a implicarse en la resolución del conflicto y a seguir mejorando la planificación y el funcionamiento en nuestra comarca. También compartimos la necesidad de exigir el cumplimiento, como decía anteriormente, de horarios, de esas frecuencias y de esos niveles de servicio.
especialmente, como se decía anteriormente, en lo que afecta a los estudiantes, trabajadores que dependen diariamente del transporte público. Por tanto, aunque no compartimos su discurso político que se introduce en la exposición de motivos que nos ha leído anteriormente usted, sí entendemos que en el fondo de la moción responde a una preocupación real de toda la ciudadanía, de todos nuestros vecinos y vecinas. Y por responsabilidad y pensando en el interés de nuestros vecinos de Ribeira y de la comarca, vamos a apoyar aquellas medidas, todas aquellas medidas que contribuyan a mejorar el servicio de transporte público desde la colaboración entre administraciones y nunca desde la confrontación política. Porque por encima de cualquier debate de partidos políticos, lo que debe primar es que el transporte funcione y que los ciudadanos tengan un servicio público digno, estable y eficaz. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Señora Barreiro, tiene la palabra. Moitísimas gracias, alcaldesa. Moi boas noites a todos e a todas de novo. Pois ben, efectivamente, como di o señor Mariño, o señor Pérez non perde ocasión de confrontar con outras administracións e fai dun problema dun servicio, pois, intentar sempre sacar rédito político. Creemos que, bueno, por responsabilidade nos imos apoiar esta iniciativa na súa totalidade, nos 3 puntos que vostede nos plantea, porque a nosa intención é trasladar toda esta voluntad á Xunta de Galicia para que os problemas que poden existir se solucionen canto antes. E máis, no que respecta a nosas responsabilidades locais, reunímonos directamente a alcaldesa actual ca Consellera de Infraestructuras e Mobilidade, entre outros asuntos que se trataron, pois este é un dos temas. Ademais, a señora Brión tamén ten comunicación fluida bastante constante coas AMPAs. Polo tanto, temos coñecemento de que existirán efectivamente algunhas anomalías, incidencias, ou como vostede quera chamarlle, ou como quera vostede utilizalo políticamente, pero, bueno, nós tamén somos conscientes deles, e como aquí se dixo, que o transporte público por estrada para nós tamén é un servicio vertebrador para o Partido Popular é esencial que funcione correctamente. Efectivamente, como vostede tamén dixo na súa iniciativa, non é unha competencia de carácter local, como indicaba o señor Suárez Puerta tamén, senón que corresponde á Administración da Xunta de Galicia. Polo tanto, debe ser a Xunta quen solucione os posibles problemas e incidencias que poden surxir, e nós imos a ser quenes neguen, xa lle digo, esas incidencias. En este senso, sí que lle podo decir que a Xunta de Galicia publicou no DOGA os servicios mínimos para ese estado de folga e facer o seguimento, como non pode ser de outro xeito, e inspeccionar o cumprimento por parte das empresas adxudicatarias. E, de feito, iniciáronse procedimentos sancionadores ao respecto. A Xunta lembra a todas as empresas as súas obrigas e todo o que teñen que cumplir. Lembrar tamén que a Xunta de Galicia, ao igual que fixo co conflito das limpadoras dos hospitais máis cercano ao noso do Barbanza, mantivo aberta a petición das partes unha mediación en representación social e empresarial a través do Consello Galego de Relacións Laborais. E apelou en todo momento que os sindicatos e a patronal avanzaran na negociación con vontade de diálogo co objetivo de acadar canto antes un acordo. No que atinxe a licitación do novo contrato de transportes no Barbanza, pois alentar que o procedimento sigue en curso. Estánse a estudiar as alegacións presentadas e vendo a posibilidade de incluílas nas bases definitivas. O contrato de autobús que presta o servicio en Ribeira é o XG 847, comarca do Barbanza, que atende a conexións co resto de concellos da comarca, así como as conexións con Santiago, Padrón, Dodro e Noia. E resolvéronse por mutuo acordo entre a Xunta de Galicia e a empresa concesionaria. Na actualidade estáse ultimando o proxecto de explotación do novo contrato, tras a análise das alegacións recibidas no período de información pública para sair próximamente a licitación. O novo proxecto de explotación incrementa os recursos disponibles e reseña os servicios para atender as necesidades reais da población e da mobilidade da área e das principais demandas para o transporte público na comarca.
como mellora da conexión na Bisbarra con Santiago de Compostela tamén. Así, para adecuar a capacidade do servicio, a demanda existente contará con 5 vehículos máis e a maioría dos autobuses terán máis de 55 plazas, polo cual nos parece un avance bastante importante. No que se refire á configuración xeral dos servicios, o proxecto de explotación por reestrutura o servicio da seguinte maneira. Primeiro, na conexión entre Ribeira e Santiago, o servicio atenderase cunha liña directa por autoestrada e 30 servicios ao día, con frecuencias cada hora. En segundo lugar, na conexión Ribeira cos concellos do sur da comarca do Barbanza, incorporarase unha nova liña comarcal entre Aguiño e Rianxo, que vertebra a Bisbarra, que permite conectar os núcleos desta zona e facer transbordo con liñas por autoestrada cara a Santiago. Terá unha frecuencia de ata 1 hora entre semana. O proxecto de explotación tamén atenderá as necesidades detectadas no transporte escolares. Matando, señora Barreiro, así, por favor. reforzarase, sí, señor Caldesa, as liñas que conectan o IES número 1 e o IES Leliadoura para mellorar a atención de todo o alumnado a través de novos itinerarios e servicios axustados aos horarios dos centros e unha mellor repartición do alumnado con reserva de plazas nos autobuses. No IES Leliadoura, este centro conta con servicios integrados que axuda a realizará reservas de plaza a escolares e tamén transporte gratuito, aumentando na próxima explotación de 5 a 7 liñas integradas que irán dende a Pobra, Ribeira, Aguiño, Padín e os Muiños. E no IDES número 1, pois tamén... Remate xa, señora Barreiro, por moitas favor, gracias, nada máis. Apoiaremos esta moción, nada máis e moitas gracias. Para rematar, señor Pérez. Ben, moitísimas grazas. Con respecto a este conflito que está aberto no seo do transporte público, xa non é a primeira vez que escoito nesta sesión de plenos que a mí me gusta confrontar coa Xunta, confrontar con outras administracións. Mire, señora Barreiro, vostede dicíame, creo que no pleno anterior, que eu nunca estivera na Casa da Cultura de Carreira. Creo que quedou demostrado que sí estive na Casa de Cultura de Carreira e ademais paseino moi ben. E vostede confunde confrontar con defender os dereitos e os intereses da veciñanza de Ribeira. Eu falo coa xente que usa o transporte escolar, coa xente que fala que usa o transporte público e que está falando constantemente de que é un problema que ven de atrás. É dicir, o conflito co transporte público non empezou onte. É que, miren, dende o BNG e Galiza Nova xa recolléramos sinaturas no ano 2022, no ano 2024, fixemos propostas en pleno, non só no Concello de Ribeira, senón tamén no pleno do Parlamento Galego, que vostede sabe, ou estaba ali traballando, fixemos propostas para mellorar o transporte público. En todas había a mesma resposta. Por parte da Xunta non había responsabilidade ninguna. A empresa cumplía todo e non había ningún tipo de sanción. Eu espero que eses reforzos dos que vostede fala, espero que cheguen canto antes o Leliadouro número 1 para evitar que esa rapazada quede en terra, pero que non cheguen só no papel. Porque, por exemplo, cando se adxudicou o novo contrato de transporte público na comarca da Barbanza, poñían máis frecuencias. E sabe por qué? Porque dicían que o autobús iba a chegar 15 minutos antes dende Ribeira ata Noia, por exemplo. Que pasou? Acortouse a distancia? Antes, por que non podían facelo en ese tempo? Realmente non se están cumplindo os pregos de contratación do servizo de transporte nin escolar nin o regular. E, por tanto, é unha cuestión que lle afecta a moitas persoas no seu día a día e agora, ademais, hai un conflito laboral que lle está afectando ao propio persoal que presta servizo no transporte público. Por tanto, creo que todas as administracións temos que poñer o noso grande area e tamén que dentro dos concellos se anime a que a Xunta faga ese traballo de mediación, porque creo que cando unha administración se implica sempre vai a conseguir moitos máis réditos que se deixa que dúas partes pelexen e non cheguen a acordo. Sempre vai a ser moito mellor esa mediación. Agradezolle o seu voto favorable e vese que esta proposta sí conta coa unanimidade e coa preocupación de todos os grupos. Grazas. Señor Pérez, creo que quedou patente, como dixeron todos os grupos,
a preocupación que hai non polos problemas que hai co transporte público, é algo que transmite a veciñanza, bueno, eu simplemente, pois, como decía a señora Barreiro, logo de falar coa Xunta e coa Mobilidade, pois efectivamente esa mediación entre representación social e empresarial estivo aberta, existe diálogo, a Xunta xa está traballando neso, pero tamén, como decía o señor Suárez Puerta, isto é un conflito pois entre os traballadores e a empresa. E ao final, pois, oye, nós poñeremos o noso ímpetu, poñeremos o noso gran de area para que, bueno, pois todo o que sume faga un pouco máis de presión, e, bueno, se conseguimos algo, pois estupendo. Decir que, obviamente, pois pedir esas melloras de horarios establecidos, de cumplimentos do servicio, etcétera, etcétera, pois desde logo que adiante. E a última parte, pois tamén decir que, como lle dixo a señora Barreiro, esa licitación do novo proxecto de explotación para a comarca do Barbanza, pois está en período de alegacións, constame que hai pois un montón de suxestións e de alegacións por parte de AMPAs, por parte de colectivos. Eu mesma falei con AMPAs e sei que foron persoalmente ali a falar pois coa mesa que está levando a cabo a posta en marcha deste servicio, falaron coa directora xeral directamente, agardamos pois que todas esas suxestións e todos esos problemas que existían en algúns centros, creo que recordar que un deles era o Leliadoura, pois que se resolvan cando esta licitación pois quede subsanada. Polo tanto, pouco máis que decir, creo que o sentir está claro, e se lles parece vamos a pasar a votar pois este último punto da noite, que é pois o punto número 8, para mellorar o transporte público en Ribeira e resolver o conflito laboral do persoal. Votos a favor da iniciativa. Unanimidade. Moitas gracias aos presentes, pois tendo aquí a dación de conta, como ben teñen na documentación, dar conta da resolución da alcaldía sobre a aprobación do plan orzamentario a medio plazo, dar conta do plan de control financiero para o ano 2026, dar conta dos decretos de alcaldía, dar conta do informe de tesourería sobre o estado de tramitación de facturas recibidas no cuarto trimestre de 2025, dase conta do informe de tesourería relativo á avaliación do cumprimento do período medio de pago a proveedores do cuarto trimestre, e non habendo mocións de urxencia e tampouco rogos e preguntas, pois damos por rematada esta sesión ordinaria. Gracias a todos e boas noites.